Ben, imos dar comezo á sesión ordinaria correspondente ao mes de xuño. Comenzamos pola aprobación da acta número 7, 2021, do pleno de maio. Pasamos a votar. Votos a favor. Queda aprobada a acta. Pasamos ao punto segundo, que é o nomeamento do titular do Xulgado de Paz do Concello de Rianxo. Ten a palabra o voceiro de Facenda, que presidiu a comisión. Estamos diante do remate do proceso de nomeamento do titular e sustituto do Xulgado de Paz. Este procedimento abriuse pois hai un mes ou dous. Dentro do procedimento estaba a presentación de candidaturas e a admisión de candidaturas. Entón, no punto que imos tratar agora, porque está separado titular de sustituto, presentáronse para titular do xulgado 3 persoas: Rosa María Fernández, Ramón Rodríguez Sende e Columba Figueira. Foron admitidos Ramón Rodríguez Sende e Columba Figueira. A outra persoa non foi admitida por falta de documentación que non completou. Entón, quedaron Ramón Rodríguez e Columba, e a proposta que traemos dende o... que ven dende a alcaldía, pero que ven dende os dous grupos do goberno, é propoñer como titular do Xulgado de Paz a Ramón Rodríguez Sende. Propónse, en primeiro lugar, porque ele é a persoa que xa o ven desempeñando o cargo de xuíz de paz, veno desempeñando de xeito satisfactorio no que é o seu traballo e o seu desempeño como xuíz de paz. Veno desempeñando e preséntase e ten a vontade de presentarse de novo. Por outra parte, dende o propio xulgado de paz, dende os funcionarios que están ali, avalan e acreditan que o seu desempeño foi adecuado, foi correcto, e conta con disponibilidade pola súa propia situación e pola súa propia disponibilidade, conta con disponibilidade para atender a esta responsabilidade. E entón, a proposta é que se nomee a Ramón Rodríguez Sende como titular do Xulgado de Paz. Isto foi exposto xa na Comisión Informativa de Facenda, co ditamen favorable da Comisión. E entón a proposta que traemos ao pleno é propoñer como titular do Xulgado de Paz a persoa que xa comentamos antes, Ramón Rodríguez Sende, xuíz de paz hasta agora. Nada máis, moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Nós, como ben dixemos na comisión, tamén avalamos este nomeamento. Ao fin e ao cabo xa é a persoa que se estaba encargando e sobre todo o tema da disponibilidade non sería un impedimento. Por lo tanto, nós vamos a apoiar. Voceira do Partido Socialista. Gracias, boa tarde a todos e todas. Nós tamén apoiamos a proposta. Voceiro do Partido Popular. Nós non íamos a poñer problema ningún, si vamos a hacer un pequeno dato, porque nos admiteu a colación a presencia do noso compañeiro Francisco Rubio, porque polo visto non estaba considerado como tal na comisión informativa. Eu lle recordo ao señor alcalde que hai un listado de xente onde hai titular, segundo e suplentes. Polo visto parece que non é iso
Claro, según non se admiteu. Ben, sí, no, eu creo que non é necesario. Eu creo que... Non é unha aclaración simplemente, non é máis. Sí, a porque ver, non se admiteu a presencia do meu compañeiro. Evidentemente, o señor alcalde non estaba nesa comisión, que non a preside. Pero estaba o señor Tobías. Usted xa expuxo a súa parte, e agora si quere escoitar, me deixa. Escoito. E se escoita. Eu creo que foi un erro de non admisión, porque forma parte do elenco. Algo debeu acontecer nesa comisión. Eu quero achacar a pois que naquel momento non tiñan o listado de suplentes, porque o normal é que participe. Tamén creo que tampouco deu moito pé a que de alguma maneira se pudera debatir na comisión a súa presencia ou ausencia, que de seguido decidiu pois non permanecer para evitar problemas. A ver, doulle a palabra. Sí. Bueno, eu quero aclarar que en ningún momento a Paco se lle dixo que abandonara o salón. Díxose, por favor, ora estou falando eu, díxose que tiñamos dúbidas e que tiñamos que contrastar esas dúbidas. En ningún momento se dixo que abandonara o salón. Abandonou-nos usted voluntariamente. Entón, esta presidencia e a secretaría en ningún momento dixo ao concelleiro que tiña que irse. Foi ser voluntariamente. Si tiñamos dúbidas que íbamos a contrastar. E nada máis. Foise, e como se foi non pudemos contrastar nada. Pero en ningún momento se lle dixo que se fora. É importante. Se quere falar o... Sí. Interesado. Cando cheguei preguntouse si era o suplente, dixe que non sabía que había quen correspondía, que era Mariana Germán, que era os que pertenecía a estar aquí na comisión, dixemos a mí, dixemos Germán, supoño Mariana ainda vendrá, non sabía. E que era un suplente, dixemos, pois non sei, cando mando Germán quero pensar que sí, eu quero pensar que se hai un presidente de mesa tendrá o listado dos suplentes e para eso hai un papel, no cual dice que son os titulares e os suplentes. Non vou a saber eu, é unha cousa que me preocupa. De feito, incluso, fixe un comentario que dixe que non sabía nin cando estaba de guardia moitas veces que traballaba días e maiores. Pero, bueno, isso é a parte, é unha historia mía. E dixe, pero se molesta o marcho. Dixe, non, é como non temos constancia se eres titular ou non, e dixe, eu non quero molestar, eu marchei, non non ninguén, marchei por voluntad propia, que conste. Pero que se me poña en duda, en dudas non me pon ninguén que poña marcho. Non te acabei. Non hai máis. Eu creo que non hai esa vontade. En todo caso, procuraremos ter os listados. Tamén un pouquichiño, era das primeiras comisións que tamén a Secretaría estaba, que senón tamén coñecería a presenza de... Estaba Lina? Non, que non está Lina. Faltaba Lina, que normalmente Lina Campaña é quen asiste, e non coñece. Claro, pois é a secretaria do Concello, que a presentei no anterior pleno. En todo caso, entendo que algo que non volverá a pasar, porque a vontade sempre é que haxa. De feito, tuvemos a tarde unha xunta de portavoces e veu vostede sin maior complicación. Quero dicir que nin se mira, nin se fai listado, nin hai... Non, pero para que non volva a pasar máis xa. Hai a vontade de que, agora está aclarado que é o suplente e xa está, non hai máis. Non hai máis. Tense dado algunha vez... Douse outra vez e connosco, curiosamente. Sí, pero hai casos onde, efectivamente, ás veces non... Aquí eran 2 suplentes e 2 titulares. Hai outras que teñen menos proporción e onde, pois, ás veces non corresponde. Para que non volva a pasar máis, sin máis. Sí, efectivamente, que non hai maior complicación. Ben, visto o sentido do voto, que estábamos para retomar o que é o novo evento do titular do Xulgado de Paz, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que sería novamente o sustituto do Xulgado de Paz do Concello de Rianxo.
a súa responsabilidade de sustituta, desempeñouna adecuadamente, correctamente, e nada, posto que se presenta, consideramos acreditado e adecuado pois propoñer o seu nomeamento como sustituta. E nada máis, é algo que se viu tamén na Comisión de Facenda, que foi aprobado, informado favorablemente, e nada, e a proposta logo é propoñer o nomeamento de Rosa María Pérez Saborido como sustituta do xuíz de paz. Nada máis, moitas gracias. De acordo. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Neste caso, é un pouquiño facendo referencia ao anterior, o noso posicionamento é favorable, estamos totalmente de acordo, máis ou menos polo mismo, as exposicións serían as mesmas, é dicir, unha persona que xa ocupou ese posto e a disposición horaria non tería maior problema, por lo tanto, nós estamos de acordo. Voceiro do Partido Socialista. Nós tamén votamos a favor da proposta. Voceiro do Partido Popular. Ben, visto o sentido do voto, entón, votos a favor por unanimidade. Ben, pasamos ao seguinte punto, o número 4 da orde do día, que é a aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario 1-2021, CE1-2021. Ten a palabra para explicalo o voceiro da Facenda, concelleiro de Facenda. Vale, moitas gracias. Bueno, como consecuencia da liquidación, do peche da liquidación do ano 2020, como consecuencia dese peche, o resultado do remanente de tesourería para gastos xerais é positivo na cantidade de 1.083.315,59 euros. A liquidación o informe de liquidación fai diversas propostas, observacións, suxerencias de mellora e nas conclusións propón que este remanente se utilice para atender gastos do exercicio xa corrente de 2021 e tamén para financiar os gastos pendentes de aplicación de 31 de decembro de 2020. O que fai a proposta que traemos aquí dende o grupo de goberno é, por unha parte, atender o que se nos pide dende intervención, é dicir, adicar o remanente de tesourería a gastos pendentes de aplicación a 31 de decembro de 2020 e engadir outros dous conceptos. Un concepto é a financiación do portelo do comercio de Rianxo e outro concepto que vai nun punto aparte, que é un suplemento de crédito, é a financiación de obras do POS. No punto que imos a aprobar agora, que é o crédito extraordinario 1-2021, propónse adicalo a atender gastos pendentes de aplicar por importe de 829.288 euros e adicar 20.000 euros a financiar o portelo do comercio de Rianxo. No que é o apartado de gastos pendentes de aplicar, tedes na documentación os programas que se atende, non sei se vos chegaron as facturas, pero, están tamén á vosa disposición e, pudechedes ver no que os gastos, pois que hai gastos de administración xeral, gastos de seguridade viaria, protección civil, saneamento, o que é os gastos xenéricos do Concello, non, abastecemento, alumiado público, parques, en fin, repártese no que é todos os programas de acción económica do Concello, fomento do emprego tamén, protección da salubridade, etc. A documentación
estuvo a vosa disponibilidade e nada, e o que pretendemos dende os dous grupos que temos a responsabilidade de goberno é atender estes gastos que a decembro de 2020 non se puderon satisfacer e pagar e nada, e o que se propón é facer aprobar este crédito extraordinario para poder pagar. Nada máis, o outro punto, sei o que dicen, o outro punto non, o outro concepto que vai dentro deste crédito extraordinario son os 20.000 euros para colaborar na financiación do portelo do comercio de Rianxo. O asunto foi visto na Comisión de Facenda, foi informado favorablemente e ten, que non lembraba, ten informe favorable de intervención con observacións. Unha observación refírese a que os créditos extraordinarios deben ser para dotar de crédito gastos ainda non realizados e lémbranos que a subvención directa deberá anularse en relación coa subvención directa deberá anularse a modificación orzamentaria que se tramita para a concesión cando entre en vigor o crédito extraordinario. E o informe favorable que fai intervención faise sin prexuízo dos informes de intervención que faga as facturas cando se procede ao seu pago. E nada máis, de todas maneiras ten informe favorable de intervención. Por suposto, hai crédito e liquidez para poder pagar. E nada máis. Entón, nada, o que se pide é que se poda aprobar este crédito extraordinario para as finalidades que se propoñen. Nada máis e moitas gracias. De acordo, ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Bueno, eu quería empezar no punto o punto 4, a aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario 1-2020-2021. Na orde do día pon isto, mas despois, cando se entra adentro, pon obrigas pendentes de aplicar no exercicio anterior e a subvención directa a favor da Asociación Rianxeira de Empresarios. É dicir, cando leín a orden do día e despois leín isto dentro, non sabía se era o punto 4 porque non quedaba moi claro. Non sei por que está así distinto. Bueno, dito isto, a nosa posición neste aspecto queda clara, porque creo que xa repetimos bastantes veces. Van alá 2 anos de legislatura, en torno a 20 meses desde que se constituíron as comisións. Creo recordar que, se non recordo mal, porque está o meu compañeiro, creo que a Comisión do Comercio creo que se convocou unha vez sola, creo, se non recordo mal, convocouse unha vez sola. Creo que habría motivos suficientes para tela convocada bastantes veces, visto o caso da pandemia. E chámanos a atención a exposición de motivos que di textualmente: dada a urxencia na súa concesión, tramítase como unha subvención directa sen convocatoria previa. Case todas as subvencións que dá o Concello tramitas da mesma maneira. É dicir, un claro exemplo de que necesitamos ter uns orzamentos en día e en hora e regular o tema das subvencións. Di que é un gasto excepcional e que non se pode demorar ata o exercicio seguinte. Normal, é normal, non pode esperar outro ano máis. Non existe crédito axeitado, é suficiente. Normal, porque claro, é dicir, un crédito axeitado sería se tuviéramos uns orzamentos axeitados á actual situación. Nos temos. Recordarlle aos que estamos aquí presentes e aos que nos ven que temos uns orzamentos aprobados en novembro do 19. Dixen na Comisión de Facenda que estamos de acordo en concederlle esta subvención. Faltaría máis, e creo que é necesaria. Incluso se podría ampliar.
pero non podo deixar pasar e insistirlle ao goberno, ao grupo de goberno, que da mesma maneira que trata isto con urxencia, que o é, debería tratar tamén con urxencia, xa que no pleno anterior o señor alcalde dixo que as subvencións aprobadas aos comercios, as axudas, que se iban a abonar xa. Pedímolle que as abonen. Se vai abonar esta subvención directa, pois cando menos que as abone tamén as que xa están concedidas e publicadas. De todas maneiras, nós, por este motivo, esta maneira de traballar, na podemos respaldar, porque estamos falando que aquí veñen facturas tanto destes 500, bueno, destes casi 900.000 euros, casi 600.000 son para pago de facturas. Pero pago de facturas do 2020, pago de facturas que estamos falando que son hai facturas de diciembre do 20 e hai facturas de enero do 20. É dicir, o período que teñen que esperar é bastante alto. Nós non podemos ser cómplices desto, ustedes teñen a maioría para poder aprobalo, e non podemos ser cómplices porque vai pasando o tempo e a súa maneira de traballar é exactamente a mesma. Non vemos que haxa intención de querer cambiar a maneira esta de traballar. E me temo, bueno, pola maneira de traballar, supoño que serán as últimas facturas do 2020, pero, bueno, non me extrañaría que sigan vindo máis facturas máis recoñecementos extrajudiciales para pagar máis facturas do 2020. Por todo isto, nós vámonos abster. Gracias. De acordo. Voceira do Partido Socialista. Nós, vamos a apoiar a proposta. Eu estou abraiada, menos mal que na mitade do seu discurso ven que estaban de acordo coa axuda esa, que, bueno, neste momento ten que ir deste xeito, porque ao principio da súa intervención parecía que estaban en contra. Eu creo que non ten que ver unha cousa para a outra. O do pago do PEL reactiva, que sí, que o que queremos nós todos é que se pague canto antes, pero isto temos que velo como unha axuda para que esa ferramenta que con recursos que o ARE tiña ou que conseguiu a través de outras subvencións dou feito en confeccionalo e poñelo a traballar a disposición de todo a actividade empresarial de Rianxo, non só do comercio, senón de todos os que teñan algo que vender en Rianxo, poden estar ali a que os de Rianxo, por suposto, máis os da Redonda ou donde queiran, podan ver que actividade hai e que se pode vir comprar a Rianxo. Pareceme importante que esa ferramenta siga funcionando e, de feito, eu creo que a xente que coñece e que mira di que é unha ferramenta que lle pode facer competencia a calquera outra. Entonces, sentímonos na obrigación e o compromiso que tivemos de facer esa aportación para que esa ferramenta poda seguir contando cunha persoa que dinamice e axude e anime a que todo o mundo forme parte dese escaparate. Parécenos que, é verdad, a pandemia fixonos ver que realmente tiñamos que estar nas nosas casas e tiñamos igual necesidade de comprar cousas e non tiñamos esa ferramenta para que viran que produtos podíamos conseguir en Rianxo e non tiñamos que ir afora. Precisamente pareceme que deberían todos os que teñan algo que vender ou algún servicio que prestar estar ali, porque ali é unha maneira de ter un escaparate virtual, é unha tenda máis. Antes da pandemia era necesario, agora máis aínda, de acordo. Entón, creemos que está bastante xustificado con que aproveitemos unha parte do remanente de tesorería para abordar isto o antes posible, porque interesa que siga funcionando e que todos os que queiran, porque claro, podemos facer eso e temos o que facer dende a administración local, porque está a disposición de todos os que queiran. Non teñen por que ser socios ou non. Entendemos que o escaparate é gratis, de balde, e os que necesiten do seu marketplace que conleva uns gastos, neste momento e no momento de que empeza a funcionar, pois ten uns poucos gastos, pero hai que ter en conta que o traballo de outras persoas hai que pagalo. Entonces, gustaríanos que víramos esa ferramenta como a de todos e aproveitaran o mellor que puderan, porque realmente
O que queremos dende aquí é tratar de axudar a que, antes de ir comprar afora, miremos o que hai en Rianxo. E despois, se nos satisfacen, ou pois compremos en Rianxo. A xente de aquí é máis a que poda velo dende fora. Entón, por eso, e por outras cousas que agora non vou decir máis, votamos a favor. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. No respecto que acaba de comentar a voceira do PSOE, eu de cousas que non comprendo. Eu, cando foi a primeira vez que se propuxo este portal, nos comentamos que a Xunta daba un portal gratuito, facilitaba un portal gratuito que aos que se ascribiron, Boiro, vou repetir, Boiro, Noia, Son, Ribeira, Padrón, etc. Aquí costa un dinheiro, 20.000 euros que lle costa ao Concello. Está no presuposto. Sí ou non? Non? Está aquí recollido no presuposto. Por tanto, eu non comprendo eso. Pero, bueno, cada un que faga o que queira, que diga o que opino que lle salga da nariz. Estamos vendo que na documentación se aportaron correspondentes datos un superávit de 1.083.315,59 euros, se non estou equivocado. Pero na pasada Comisión de Facenda se habían liquidado xa 849.288,10 euros de pagos pendentes que non se reflexaron nos datos de 2020. Eses están por aprobar outros gastos máis. Queremos dicir que todos estes gastos, os datos deste pleno non valen, que o único certo real é que o remanente que nos queda é tan só de 97.333,96. De todo isto, a mí chama a atención que haya pendientes pagos de 2017 do POS, 2017, 2018, 2019 e 2020 para solventar agora. Sinceramente, tampouco comprendo. En teoría estaba todo pagado. Agora resulta que non. Saber o que virá despois. En ese aspecto estou completamente de acordo con o compañeiro de Rianxo en Común. Non diga nada, é igual. Hai exactamente 92 reparos de intervención en un ano. 92. Non estamos falando nin un, nin dos, nin tres. 92 reparos por parte de intervención. Pagos a Fundación Castelao, Foro de Rehabilitación, outros entes da impresión que foron feitos daquela forma. Rogaremos de máis claridade e apreciación. Nas páxinas do 14 a 37 aparecen gran cantidad de pagos nos que tan só se indican suministros, servicio privado, e aí vou dicir que tampouco culpa miña porque non preguntei exactamente a titularidade destes pagos. Empresas, asociacións, etc. 92 reparos por máis de 2.720.477,39 euros. A mí me parece un pouco exagerado, pero bueno. Chama a atención que no reparo 28 figura que non refire a contratación de persoal como no caso da Pro Rural, según indica a interventora, fíxose de maneira irregular, pois non se cumpriron as condicións do Tribunal de Selección nin da obligatoriedade da publicidade do proceso. Este é outro reparo máis. Depois teño unha pregunta tamén, que tamén reconozo que tiña que haberlo preguntado directamente a interventora. Eses 117.000 euros de amortización de préstamo bancario, canto se dedica a amortización do préstamo en sí e canto de intereses? Nos, en principio, vamos a externos. Ben, está todo un pouco misturado na intervención que acaba de realizar, porque mistura unhas... Son novato, entonces... Sí, estou falando polo micro, sí. Que se mistura non é novato, é que se xuntan varias cousas que compría matizar e que afastan un pouco o meu entender do que é importante desta proposta que ven aquí, non? Os reparos forman parte do outro punto do orden do día, dunha dación de conta que se dá. Evidentemente, hai moitos reparos. A maior parte deles son levantados pola alcaldía, é dicir, que son reparos que se fan e en moitos casos son cousas pois tan simples como a que acaba de mencionar, que ten que ver coa publicidade dunha Pro Rural, porque a Pro Rural, por exemplo, obriga a contratar a determinado perfil de persoas e se acude directamente ao Servizo Galego de Colocación para que anote a xente. Ese é un procedimento que ás veces non lle gusta a
ao que é o persoal da administración local, pero, sin embargo, é o que ven na propia orden de subvención para realizar en ocasións, é o que obriga, porque xa establece un determinado perfil de persoas. Ten sentido facer un anuncio de que se vai facer unha contratación cando o perfil xa di que ten que ser de determinado sexo, con determinadas carencias económicas, e pouco menos xa nos dá escolleitas as persoas candidatas a iso? Ten sentido anunciar a todo bombo iso? Pois hai persoas que entendemos que non, e por moito que nos gustaría pois que foran absolutamente libres os procesos de selección de algún personal, pero xa veñen dirixidos como algunha escola obradoiro onde di teñen que ser primarse determinado perfil de sexo, determinado perfil socioeconómico, determinado perfil de inscripción na oficina de emprego. En todo caso, aquí, cando hai reparo en moitos deses casos, é que se ten solicitado un listado ao Servicio Galego de Colocación. Por tanto, se hai reparo, tamén é reparo a que sexa ese procedimento, a que desde o Concello poidamos dirixirnos ao Servicio Galego de Colocación da Xunta de Galicia para que nos dea un listado de persoas ás que entrevistar e poderlle aplicar as bases de selección, que, por certo, tamén as hai, dicir, que iso non quita que se realice. Ese é algún dos reparos que está. Hai máis reparos que en todo caso hai algúns que efectivamente, aquí xa saleu varias veces no pleno, que hai un elemento que non íamos parar os servicios, non van parar as cousas de funcionar, porque non estean a día de hoxe pois funcionando os realizados concursos, e teñen que ver, pois ás veces, con cousas que teñen que ver co saneamento, que teñen que ver con concurso para a reparación de luminarias ou algunha outra actuación que se está realizando e que exixe dunha pronta resolución. Primamos que se faga a actuación, dai que haxa estas facturas que son documentalmente as que sosteñen iso, a que, por razóns de non levantar o reparo, pois queden estancadas determinadas intervencións. Tiñalle que decir tamén que menciona varios concellos que teñen marketplace pagado por eles. Non está no portal da Xunta. Estar no portal da Xunta é unha cousa, estar no portal que as federacións de comercio poñen a funcionar é unha cousa, pero moitos deses concellos que antes apareceron teñen pagado e abonan o seu propio marketplace. Ribeira, Noia, teñen o seu marketplace, non van o da Xunta. O da Xunta úsano residual. Teñen o propio marketplace que financia en moitos casos con subvención tamén do Concello. Algúna delas incluso bastante máis cara ou superior a que nós temos aquí, que foi obxecto hai uns minutos de debate. Teñen o seu propio portal financiados pola Asociación de Empresarios, financiados polos concellos, e aparte, pois eses comercios efectivamente tamén poden ir á da Xunta, pero non se diga que aquí nos permitimos, entre comillas, o luxo de ter un marketplace e que podemos meternos no da Xunta e que outros concellos non o fan. Non. A maior parte dos concellos mencionados teñen a súa propia ferramenta de marketplace ou ferramenta online de venda e compra de produtos. Dito isto, tamén se mencionou, e tamén o quero aclarar antes de rematar a miña intervención, que cando se fala de POS non son pagos pendentes, son proxectos que teñen que sair a licitación e que por unha razón ou por outras foron quedando aí coa chega correspondente do Concello, pero non son pagos pendentes, son obras que teñen que salir a licitación. Por iso tamén, ao noso punto de vista, é importante que determinados proxectos cunha chega municipal importante, como son unha serie de parques infantís, como son unhas obras para dotarnos dun arquivo municipal, como son varios arranxos de pistas, etc., que teñan, grazas ao remanente, unha achega cuberta da parte que ten que ver co Concello para que neste mesmo ano poidan salir en licitación. Nos dous últimos POS, se non me engano, ou se non me engana a memoria, optamos por non facer a chega municipal e por que a chega que nos corresponde da Diputación financiase o 100% dos proxectos, dese plan único. Por iso, proxectos
que se están lanzando estes días ou que están sendo obxecto de abastecemento de outeiro, o saneamento de lustres que saleu no último tempo, ou algún outro proxecto que están saindo a licitación, non conlevan a chega municipal. E por iso estiveron saindo con certa regularidade até o de agora. Con esta actuación, con este incorporar por este expediente de crédito, permitirá que eses 6 proxectos que quedan de outros anos poidan sair a seren licitados co importe que toca pagar polo Concello, que son, agora mesmo non recordo, pero uns 160 e pico mil euros, me parece que é a parte que le toca financiar o Concello, 136, que se financiaría con este remanente, pero non son en ninguna maneira proxectos xa feitos que non se pagan, etc. E por último, eu creo que o máis importante é que un dos discursos que tuvemos bastante tempo e continuamos a telo é que hai que pagar os provedores. Bueno, pois as ferramentas que hai son estas. As ferramentas que hai son estas. Entón, todos queremos, efectivamente, que se pague antes, que haxa antes uns orzamentos, etc., pero cando hai unha serie de débedas aos provedores, teñen que dar alivio e que haxa unhas ferramentas para facelo, porque se votan en contra ou se as teñen, non están apoiando que realmente se faga o pago a provedores. Os mecanismos que ten un Concello, pois un é este, outro podería ser un recoñecemento extrajudicial ou algunha outra actuación. Pero para pagar débedas pendentes, traemos o mecanismo necesario aproveitando o remanente que hai. E é unha vontade inequívoca de, efectivamente, poñer por diante de todo o pago a provedores. E estámoslo traendo, e están saindo aquí, por iso se traen ao pleno, para que seren votados. Non vai ser no inmediato, porque este é un proceso que, como ben di, tense que publicar un anuncio, teñen que transcurrir 15 días, isto pasa tamén para algunha destas actuacións que falaron antes, e cumplirse eses trámites de publicación no boletín para que teñan efecto. Pero, en todo caso, sendo o máis optimista posible, entendo que ao longo do mes de xullo, máis tardar primeiras semanas de agosto, poderían cubrirse toda a débeda pendente de provedores. Iso non quere dicir que este ano non se estean pagando facturas. Este ano se están pagando facturas e moitas correspondentes a ese orzamento que está prorrogado e que oxalá poidamos sustituílo. Hai unha diferencia tamén importante que con esta actuación que hoxe se trae aquí a cargo do remanente de tesourería, posibilita que ese diñeiro, o correspondente ás facturas que viñan de outros anos, non lastren o orzamento futuro. É dicir, estes 800.000 euros que están aquí reflexados, algún deles, facturas que veñen de atrás, non van lastrar o orzamento. Cando poidamos traer o orzamento, cando se remate ese proceso de elaboración do orzamento por parte dos servizos técnicos, poderemos incorporar un orzamento libre desta carga, libre dunha carga que se facía moi potente e que coa remanente de sobrería pois vai quedar zanxado. E logo hai un elemento positivo máis a maiores que hai unha pregunta realizada. Como vamos pagar isto? Teremos que recurrir a un crédito bancario? Haberá que buscar o diñeiro? Non. Neste momento tamén se consultou cos servizos de tesourería e non é necesario recurrir a ningún tipo de operación de tesourería, de petición de crédito, para facer fronte a todas estas cantidades. É dicir, con liquidez do propio Concello, xa digo, ao longo, tan pronto remate o período de exposición pública e publicación no boletín, poderase acometer a tarefa de pagar toda esta débeda a provedores. Por lo tanto, reitero na petición que facía o Concello de Facenda de aprobación do punto, porque é implicarse no pago a provedores. Se non é fume, se non é querer quedar ben, pois nada, que estamos de acordo que se pague, pero votamos en contra do mecanismo que nos propoñen. Non é así. Non é así. Ou se está ou non se está. E nos comprometémonos e queremos sacar. Poderíamos destinar outras cousas, sí, pero quedaríamos provedores sin pagar. Quedaríamos provedores sin pagar e nos parece máis responsable que todas estas facturas que veñen de atrás pois sexan pagadas con este mecanismo que temos e coa liquidez existente por parte da Tesourería Municipal. Por iso reitero un pouco a petición de que se poida aprobar o punto e poida ter seguido o seu curso estas actuacións, porque xa digo, son pagos a provedores facturas pasadas,
unha subvención que leva tempo falándose dela, como é a Achega, o Marketplace da Asociación de Empresarios, igual que nos outros concellos, e logo se liberan proxectos do POS que viñan de atrás con unha importante achega municipal que agora terían. E xa digo, nos dous últimos POSes, nos últimos plans únicos, xa se fixo a achega sin necesidade de achega municipal, polo que foron saindo sin maior complicación. Ascensor de Taragoña, ou agora mesmo tamén o saneamento de Foxacos, saíron xa 100% con achega do Concello, e algún outro, como o saneamento de Quintáns, Pousada, Vilas, que xa non teñen achega do Concello, de Burés, que está a piques de axudicarse. Son estes os mecanismos que hai. Por tanto, vou someter a votación o punto, este expediente. Sí, a ver. Sí, con permiso. Chamame a atención que feito que cando se refireu vostede ao tema de unhas plazas de que saldrían, que se referían ao sexo. Si estamos, en teoría, anticonstitucional que se concedan unhas plazas en cuestión de sexo. Si usted é home ou muller, cos que a mí non me cabe na cabeza, pero bueno. Outra cosa máis, ahora está usted mirando a esquerda. Habitualmente usted mira a dereita, pero a súa esquerda está aquí. Bueno, a ver, si te traen, vamos. Vale, non, pero estamos todos. Que digan o que queiran, non me importa. É un detalle, simpático, vale, sin máis. Nós non estamos aquí para andar criticando, nin simplemente para intentar facer o mellor para este povo. Sin máis. Si vostedes queren tomalo como outra forma distinta, están equivocados con nós. Non estamos aquí para intentar facer o mellor. O mellor que radica que isto sala para diante. Si a plataforma de Marketplace, en inglés, xa mellor así, pois, vale, perfecto, pero as notas que temos nós de outra xente, porque aquí non solamente é Ares, senón son outra asociación máis, non nos chegan esas noticias. Por lo tanto, sí, nós temos outras informacións tamén. Nos non solamente nos relacionamos ca Ares, facemos ca Are con outra asociación máis, somos Rianxo, e nos comentan outras cousas. O compañeiro Julio é consciente, Julián igual. Entonces, haberá que tomar un camiño no medio para que as dúas asociacións cheguen a un entente cordial e que intente buscar o mellor para as dúas asociacións. De acordo? Esa é a miña proposta. Ben, a ver se rematamos, interveña e rematamos o punto. Simplemente que eu non sei onde sacan que nós apostemos solo por un. Creo que hai conversas con todos, incluso na nosa vontade, ou polo menos na miña, é que realmente esta ferramenta sea para todo o comercio en general, dan igual. Esta administración terá que ter esta comunicación coa Asociación Rianxeira de Empresarios, que neste momento é a oficial, sin duda que pode haber outras que están traballando tamén, entendo eu, por todo o comercio. Entonces, non vexo eu aí que me estou citando usted que tratamos mellor uns que os outros, eu para nada está na nosa vontade, polo menos na miña. Entonces, simplemente é que nos parece importante que a ferramenta siga funcionando en favor do comercio, mostrando o que realmente hai en Rianxo, que é moi bo, nada máis, a disposición de todos, e por eso podemos facer esa actividade, porque é para todos e todas. Nada máis. Simplemente que a información que temos é que disminuiu completamente, máis de un 40%, as ventas en Rianxo. Eso é o que aquí non se pode permitir. Sea polo coronavirus, sea polo que sea. Pero hai que buscar solucións. Entre todos podemos conseguilo, pero hai que ser todos de forma conxunta. Non que uns vayan por unha parte e outros que vayan pola outra. Entendo que iso en parte tamén se vai resolver cos orzamentos, onde seguramente haxa partida para determinadas actuacións de varios colectivos e determinadas medidas de promoción do comercio. Pero quero centrarme no punto 4, que é a aprobación inicial do expediente de crédito extraordinario 1/2021. Entón, votos en contra, abstencións, votos a favor do PSOE,
BNG, e abstencións de Rianxo en Común e Partido Popular. Pasamos, aínda que tamén foi de alguna maneira obxecto xa de discusión, o seguinte punto, que é a achega municipal aos investimentos financiados con subvencións da Deputación Provincial. Ten a palabra o voceiro da Concellería de Facenda. Ben, nada, moitas gracias. Xa se expuso o que é o remanente de tesourería. Proponse adicar, como xa se expuso e xa se falou, 136.693.000 euros a financiar diversas obras do POS. Xa se falou das obras, non reitero o nomeamento das obras. Nada, isto tamén se viu na Comisión de Facenda e tamén ten informe favorable de intervención. Neste caso é un informe favorable sin ningún tipo de observación. E nada, xa foi falado, e nada, en todo caso, desde os dous grupos que conformamos o Goberno, pedimos o apoio para esta proposta de financiar co remanente de tesourería diversas obras do POS. Nada máis, moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Este punto número 5, realmente o 5 e o 4 están bastante da man. E para facer mención ao punto 5, teñome que ir un pouquinho tamén, vai un pouco relacionado co punto 4. É dicir, as achegas, agora mesmo dixo o alcalde que parte das achegas que fai o Concello ao pós do 17, pós do 18, pós do 19, diferentes achegas faise en base ao remanente. É dicir, que, tamén se pode dicir que se fan estas obras gracias a que as financian a xente que non cobrou as facturas. Por iso hai un remanente. É dicir que está financiando a xente que non cobra, está financiando estas obras, pois tamén hai que agradecerlo. Dito eso, non podo aceptar que o alcalde nos culpe a nós, por moito que en algúns plenos díjase que traballamos pouco, traballamos o que podemos, non damos pa máis, que votamos en contra, é dicir, que o traen aquí e nós votamos en contra deste sistema de traballar. É dicir, non traían un ano e pico despois, traían antes, entón votaremos a favor. O que non pode ser é que vostedes teñan durante un ano sen pagar este tipo de facturas e despois, cando o traían, non poden pretender que nós esteamos de acordo a que teñan isto así un ano, porque estaríamos contribuindo a que esta maneira de traballar siga así. E nós iso rexeitámoslo totalmente. Pero recórdolle que quenes gobernan e quenes teñen as dedicacións exclusivas e parciais son vostedes. E quenes teñen que traballar e dar exemplo son vostedes, non a oposición. Co tema das facturas, claro, é que despois vemos como recentemente sale na prensa, non sei se é porque o inventa a prensa ou se é porque a nota de prensa ya pasa desde o Concello. É difícil explicar ya a xente como ve na nota de prensa que o pago medio, porque a máis utilizan a parte que interesa, pago medio a proveedores no primeiro trimestre de 2021 son 63,69 días. É dicir, claro, cando un comerciante ve eso, que o pago medio é de 63 días no primeiro trimestre e el leva desde julio do ano pasado sen cobrar, o cabreo é grande. Entón, usted o que non pode é pretender que nós apoyemos eso. Con isto da achega municipal, é dicir, hai obras moi necesarias, é dicir, caso do que falamos do POS, hai os parques infantiles da Torre,
algún parque máis, vai o ascensor do Liceo, vai unha pequena obra, creo que é aquí o archivo. Son obras necesarias, pero son obras necesarias que tamén están aí esperando. Usted dixo que están aí esperando, non se traen antes porque non hai cartos, é dicir, están esperando a que se libere, a que haxa un remanente para poder haber cartos. Entonces, volvemos ao mismo. Canto máis necesario é que haxa uns orzamentos adecuados e en forma para evitar estas cousas. Bueno, non me quero explayar máis. Bueno, de todas maneiras, nós a maneira de pagos non estamos de acordo. A maneira esta creemos que terán intención de cambiar este sistema de traballo. Entonces, nós vamos a apoiar esta achega municipal. Nada máis, moitas gracias. Ben, voceira do Partido Socialista. Bueno, nós tamén vamos a aprobar, pero creo que vostede está un pouco equivocado do que é o remanente, que eu sepa, sin palabras básicas, é os ingresos que houve no 2020 ou no exercicio que se refira, menos os gastos. E o que che quede é o remanente. Non ten nada que ver con que sea a costa de quen non lle pagas. De acordo que hai que intentar ser estricto no gasto e ceñirse á partida que tes. A veces non é moi posible, pero estámoslo facendo, para iso se fixo un cambio nas bases de execución. Bueno, isto pode ir con este, bueno, que temos posibilidade de facer no remanente ou contemplado no orzamento que lle corresponda. Eu creo que é verdade que o orzamento é necesario, pero, bueno, hai tamén mecanismos como este para poder facer fronte a cousas necesarias, que consideramos que estas o son. Nada máis. Voceiro do Partido Popular. Me parece que é unha disquisición a hora da determinación ou definición de que é un remanente ou non. Eu vou pola escola vella. Simplemente, se teño 50 euros, non os pago, e dame os 50 años 100. Pero antes terei que pagar os 50 que debo. Por lo tanto, serían 50 os que teño reales. Se máis. Pero a min o que me extraña, e volvo a repetir outra vez dentro da miña ignorancia, que haya pago sin facer do 2017, dun post do 2017, 4 anos antes. Son 4. 2017, 2018, 2019, 20. Estamos no 21. 2017. Se dicindo, dentro da miña ignorancia, non son ni economista, nin teño ni idea. A mí enseñaron que 2 máis 1 son 3, e 3 menos 4 é menos 1. Por lo tanto, nós, en principio, imos a votar en positivo. Quería aclarar unha cousa, eu non sei, porque normalmente son bastante respetuoso co tempo que a xente dedica ao traballo da oposición, do goberno e en xeral da política. Non creo que saíra nunca o meu cuestionamento a se traballan moito ou traballan pouco. Non o creo. Eu valoro moitísimo o traballo que se fai da xente, porque eu tamén fui oposición moitos anos, e tamén me tocou estar do outro lado do micrófono tamén, ou facendo simplemente traballo de oposición. Por lo tanto, non creo que eu fixese ningunha afirmación cuestionando o seu traballo. Outra cousa é o sentido do traballo ou que non teñamos posición común ou semellante. Pero eu cuestionar o traballo que realiza cada persoa, desde o pouco que dedica ao servizo público, ben desde o goberno, ben desde a oposición, non está na miña maneira de ser nin de pensar, e creo que non tampouco na de dicir. Quería insistir que o que se trae aquí nesta chega municipal, e polo que vexo, pois, ao final vai ter apoio e respaldo, non son gastos realizados, son proxectos que quedaron no seu momento para licitar, polas razóns que sexan, pois, ás veces porque a chega era alta, outras veces pois porque foron pasando outros con outras achegas ou outras realidades ou outras necesidades, pasaron antes. Aproveitase o remanente para traelos, pero, insisto, isto non o paga nin que deixemos de pagar a non sei quen, nin tampouco son gastos realizados. Por tanto, non son débedas, son proxectos que necesitan que se lle incorpore a chega para poderem ser licitados este ano. Desde o ano 2017 sacáronse
Pois non sei, pero imagino que entre 30, 40 proxectos de pós que foron licitados. O sea, non é que se estuvera parado desde o 2017, hai moitos proxectos pois que o que pasa é que foron antes algún do 18, algún do 19, seguramente algún do 20, foise incorporando e pasou por diante destes proxectos. E por fin encontramos o momento de recuperalos e de apoialos, porque son importantes e por iso se trae neste punto, aproveitando o remanente deste ano para que teñan a súa dotación. Seguramente a rebaixa do Concello pois vai ser maior, porque moitos destes recursos, grazas un pouco ao novo plan único, cando hai rebaixa no importe de licitación, parte recupérase por parte do Concello. É dicir, que é posible que algunhas destas cantidades poidan ser sustancialmente rebaixadas e poidan incorporarse tamén a outro tipo de actuacións distintas, non? Pero, formalmente, desde o punto de vista de intervención, hai que incorporalos así, e agora teñen unha dotación que permitirá que estes 6 proxectos ou estes 5 proxectos seis proxectos que hai pendentes poidan, por fin, materializarse, que é o que todos desexamos. O Concello non se inventa nada. Cando fala do período medio de provedores, son actuacións que non teñen absolutamente nada que ver co equipo de goberno. Nós non andamos a dar eses datos, son datos que se incorporan por parte de todas as administracións a unha plataforma única e dali o sacarán e, polo tanto, non pode achacarnos o grupo de goberno que sexamos nós os que inventamos, entre comillas, cousas, porque non é así. Son determinadas cantidades. En todo caso, ademais, igual que o Concello de Rianxo, tamén é algo que todo o mundo realiza, porque son obrigas que se teñen diante de outras administracións e moitas veces a prensa sacos dai directamente, non nos consulta ou fai pois un pouco a súa propia interpretación. Pero non é o equipo de goberno quen dá unha nota de prensa cun período medio de pago a provedores. Non somos nós, son eles quen o saca dai, por tanto, tampouco deberían achacarse. Ben, visto isto e centrándose no punto que sometemos a votación é a dotación orzamentaria proveniente do apartado anterior para executar estes 6 proxectos con cargo ao POS e que, xa digo, unha vez se publique, unha vez sexa publicado definitivamente no boletín, pois seremos quen de definitivamente botalos a andar, que eu creo que ademais son proxectos positivos e son os últimos que quedan destes anos por incorporar. Por lo tanto, pois eu creo que é positivo a súa execución e a súa materialización. Se non me engano, votos en contra non hai, abstencións, votos a favor, quedaría aprobado por unanimidade. Ben, pasamos ao seguinte punto do orden do día, que serían parte de control, de accións de conta. Hai dación de conta das resolucións de alcaldía e acta da Xunta de Goberno. O 7, dación de conta do informe de intervención sobre os resultados obtidos en 2020 do control de contas a xustificar e anticipos de caixa fixa. O 8, dación de conta das resolucións contrarias e informes de intervención de exercicios 2019 e 2020. E o número 9, dación de conta da liquidación do orzamento e do extracto de informe de intervención da avaliación das magnitudes da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financiera. E pasaríamos ao apartado ou nun punto 10, que sería unha moción do Grupo Municipal Popular para instar o Goberno de España a baixar o prezo da luz actuando sobre determinados impostos e costes regulatorios. Ten a palabra para defender primeiro un pouco a urxencia o voceiro do Partido Popular e despois a continuar co... Simplemente isto é fazer unha moción para que non solamente baixen, que de feito con fecha de, me parece que foi de onte, xa o propio Grupo de Goberno Nacional xa baixou o pedal un pouco e xa baixou o IVA do 21 a 10%, pero o problema que hai é que é ata a finales de ano. É que ademais, que aclaren moito máis. Sí. Votos a favor da urxencia, continúa. E tamén, como quería deixar claro antes, tamén que aclaren un pouquinho máis
este intríngulis que parece máis unha fórmula matemática mezclada con química ou bioquímica, con todo, que desentrañen todos os costos da factura da luz. Conforme lo previsto en el Reglamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locais de sede da Guardia Municipal, España é o cuarto país da Unión Europea en que nos seus residentes pagan máis por electricidade a contar cunha factura promedio anual de 1.273 euros, representando o 8,5% do salario anual, que son 15.015. A este dato hai que engadir outros dous especialmente relevantes. Primeiro, según datos de Eurostat, ao peche 2019, o prezo do kilovatio hora en España era o quinto máis alto da Unión Europea e, segundo, entre maio 2020 e maio 2021, a factura de luz xa incrementouse un 44%. Ante estes datos, hai que recordar que España menos dun 40% da factura de luz depende do precio da electricidade do mercado. O resto débese a costes regulatorios derivados da xestión política. E ante este detalle vou dicir tamén que a nós tamén nos toca o mesmo. Non solamente débese a actual política, senón tamén a outros precedentes. E aos impostos, igualmente. Impostos sobre o valor da produción de enerxía eléctrica, entre outros. Se hablamos de costes derivados da xestión política, se destacar que o señor Zapatero reconocía en 2019 que súas dúas legislaturas habían xerado unha burbulla de 29.281 millóns de euros polo boom das renováveis. Se falamos de impostos no noso país, sitúa entre os 10 primeiros países da Unión que maior IVA, 21%, aplica a este produto. Por lo tanto, unha das vías máis inmediatas para reducir a factura da luz é a rebaixa dos impostos que gravan a electricidade, pero o Goberno de España ha optado por implantar unha tarifa con 3 tramos horarios restringindo a liberdade de elección dos consumidores e obrigándoles a cambiar seus hábitos de vida, que non todos os españois poden facelo, se queren ter algunha posibilidade de forrar en súa factura da luz. Porque, aínda que o Goberno afirme que estas novas tarifas permitirán que se produza unha baixada xeral da factura da luz, a realidade é moi diferente, xa con esta medida 11 millóns de españoles verán incrementada a súa factura. Hai un dado que nos reflexamos en este informe, que exactamente isto representaría ao Goberno unha ganancia en concreto de máis de 1.550 millóns de euros nos novos impostos. Por outro lado, o Goberno de España, para justificar a súa negativa a actuar e rebaixar o precio da luz a millóns de hogares españois, vía rebaixa de impostos, afirma que gracias a súa actividade política, a opción política, o recibo da luz baixa en un 40% o ano pasado, cando esa rebaixa se debeu á caída da demanda pola pandemia e a baixada dos prezos do gas e do petróleo en 2020. E volvese a escudar en Europa por rechazar baixar o IVA. Curiosamente, fai 2 días prácticamente, confirmouse por parte da señora ministra portavoz do Goberno, que ahora Europa sí autorizaba a baixar o IVA aplicado á electricidade, cando a realidade é que varios países europeos xa teñen tipos máis baixos que España en tarefas que afectan aos consumidores e que nin existe unha normativa europea que impida baixalo. Polo exposto, e entre as recomendacións e medidas aprobadas no seno da Federación Española de Municipios e Provincial, o Grupo Municipal Popular do Concello de Rianxo presenta unha seguinte proposta de acordo. Instar ao Goberno de España a tomar as seguintes medidas para impedir que o aumento espectacular do precio da enerxía eléctrica lastre a economía personal e familiar dos españois xa sea especialmente dañada polos efectos da pandemia. Primeiro, rebaixar o tipo de gravamen de impostos sobre o valor da produción de enerxía eléctrica do 7% ao 0%, modificando para ele o artículo 8 da Lei 15/2012, medidas fiscais para a sostenibilidade enerxética. Modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico para, entre outros aspectos, que determinados costes regulatorios que se trasladan á factura eléctrica como a deuda do sistema eléctrico sean financiados íntegramente co cargo dos presupostos xerais do Estado. Simplificar o recibo da luz, que case a min sería o que máis me preocupaba, que para entender o recibo da luz que hai, para facilitar a súa comprensión. Poñer en marcha de inmediato unha campaña de información dirixida aos consumidores que explique de forma sencilla e comprensible a nova tarefa da luz. A palabra voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Bueno, nós estamos totalmente de acordo, é dicir, isto da factura da luz, isto é un desastre, collase por onde se colla. Creo que pouca xente, eu xa non, desde logo, creo que pouca xente pode entender realmente unha factura da luz. Pero, bueno, vou tratar de explicar un pouquiño. Estamos de acordo coa proposta, vamos a apoiar, pero tamén vamos a ter algunhas cousiñas en conta.
máis que nada porque, mira, por exemplo, o precio medio do kilovatio hora no 2020 no mercado regulado estaba a 0,09 céntimos de euro. No mercado regulado. É dicir, as grandes compañías, se unha persona quere aforrar un pouco, falo persona de uso doméstico, quere aforrar un pouco, ten que estar no mercado regulado. Resulta que estes bueno, iba a dicir unha barbaridade, estas empresas solo fan referencia e as campañas publicitarias van ao mercado libre, que é onde tratan de meter a xente. É dicir, hai 10 anos, 2010 ou 2011, por aí, había no mercado regulado, creo que eran 9 millóns de personas, e no mercado libre creo que había, non sei, 2 millóns, unha cousa así. Hoxe é justamente o contrario, é dicir, hai 10 millóns de personas que están metidas no mercado libre. Unha persona que estuvera hasta ahora no mercado libre viña pagando independientemente da franja horaria, pagaba o kilovatio hora a 0,14. É dicir, aquí coláronnos, intentannos colar estas facturas que son, é dicir, o objetivo desto é fomentar o aforro enerxético e promover a eficiencia e o autoconsumo e demais cousas. É dicir, mentira, o que tratan é de ganar a cantidad de pasta máxima posible. É dicir, dicía que no mercado libre estaban a 0,14 independientemente da franja horaria. É dicir, todo o mundo debería estar no mercado regulado. Bueno, pois agora con este sistema que nos poñen de valle, llano e punta, que iso é desorbitado. É dicir, antes, agora a parte máis económica, en teoría, vai ser de noite, de 12 da noite a 8 da mañán. Aí vai estar a 0,09. Pero o resto do día, a partir das 8 da mañán, vai ir desde 0,15 hasta 0,29. É dicir, vai ir bastante máis caro. Estes véñennos a dicir que así que vamos a aforrar. Eu quixera saber, por exemplo, como pode aforrar, por exemplo, unha peluquería, como pode aforrar unha tenda de barrio, os colexios, farmacias, supermercados, que, é dicir, realmente nas horas valle, é dicir, non están traballando. É dicir, aí non se lle dá solución ninguna. Nós creemos que isto de baixar a factura da luz está claro, é dicir, nadie pode votar en contra de se che din queredes que baixe a factura da luz, por supuesto. Baixar o IVA, é dicir, baixamos o IVA, é dicir, o IVA é a maneira que ten o Estado, unha das maneiras que ten de recaudar mediante tipo de impostos. Baixamos o IVA, pero as eléctricas que sigan ganando o mismo. É dicir, que asuma o Estado, que asuma os costes estes. É dicir, bueno, nós apostaríamos por outro tipo de polo menos de metedura de man duramente. Quero recordar que a min me crispa cada vez que vexo, por exemplo, o compañeiro do Partido Popular mencionaban aquí na súa moción a Zapatero. Felipe González está no Consello de Administración dunha eléctrica. Aznar tamén está no Consello de Administración. Bueno, dixo no Consello de Administración, pero non sei exactamente que cargo teñen. Pero, bueno, un anda por aí polos 200.000 euros ao ano e o outro supera os 150.000. É dicir, isto é de vergonza, desde logo. É dicir, están precisamente aí neses consellos de administración para que esta lei poida ir adiante, para que lle poidan dicir cando queiran as eléctricas meter esta lei. É dicir, eles precisamente están aí para poder facilitar isto. É dicir, isto debía de que era a cara de vergonza. É dicir, nós de todas maneiras vamos votar a favor, estamos de acordo con que a factura da luz non hai que na entenda, estamos de acordo que a teñen que baixar,
pero a solución pasa por outro tipo de medida. Este tipo de eléctricas teñense que ir cara como eran antes, cara ao público. Senón, isto seguiremos pagando máis e máis, isto é insostenible. Por todo isto, bueno, nos vamos votar a favor, estamos de acordo. Unha vez máis, porque eu teño que dirixirme a quen presentou a moción, o Partido Popular volve a pedir xusto o contrario do que fai cando está no goberno. Aí temos que estar de acordo que os problemas actuais da factura da luz proveñen esencialmente de prezos da enerxía do mercado e iso foi derivado das regulacións do anterior goberno. Por suposto que non estamos de acordo en que hai que intentar ver como se baixa todo eso, todas esas que apunta o compañero de Rianxo en Común, por suposto que hai que ir cara aí. Constanos que o goberno, de feito, foi hoxe cando, decidiron baixar do 21 ao 10, cando foi que se subeu do 18 ao 21, tamén se pudo adoptar pasar ao 10, que era o reducido. Naquele momento xa se pudo facer algunha medida dese tipo. Sabemos que esta parte do consumo, que é a luz, pois non podemos prescindir dela, por suposto, que temos que intentar non gravar as familias nin as empresas en demasía e constanos que están facendo, intentando, porque realmente este é un cambio estrutural que hai que ir solucionando a formación do prezo que a luz acada ao final. E iso pasa por abordar unha reforma estrutural e fiscal do sistema enerxético. Neste momento, que a medida esa de urxencia que pudo facer, pois parecenos a medida máis rápida e decidida e prudente tamén para intentar facer as cousas ben dentro das posibilidades que tiña, de intentar facer as cousas ben e seguir traballando cara ás enerxías renovables, a todo iso que non encarezan tanto. É verdade, estou de acordo con vos, no punto 3 e 4 pois estaríamos de acordo, que entendamos a factura é importante, pero que sepamos tamén que a factura ao final nos resulte uns euros ou outros, ainda é o máis. Entón, nós vamos a votar en contra desta moción, non porque estemos de acordo e queiramos que suba a luz, por suposto, senón porque a culpa non é sola deste goberno, e este goberno está intentando facer o que pode para acadar todos eses obxectivos que intentamos, que a través do corpo da moción, nos acordos que propoñedes, pois se queren conseguir. Nada máis. Voceiro do BNG. Ben, o BNG trai unha moción tamén semellante, non exactamente igual, pero semellante, e que recolle parte dos puntos que tamén se expresan aquí. Os puntos, tal como están propostos polo Partido Popular, imos a apoialos porque nos parece razonable e estamos de acordo con eles. Quizá o punto 1 creo que está atendido xa por parte do Goberno do Estado, pero tampouco son capaz de precisar. De todas maneiras, creo que sí que é importante, creo que sí. En todo caso, nos apoiamos todos, se xa está atendido, está, senón. En todo caso, sí, eu creo que é importante para resolver os problemas chamar á coherencia, non? Entón, o que aquí se expón de que a parte do problema está xerado polo goberno anterior de Mariano Rajoy é así. De feito, aquí propónse cambiar leis que foron aprobadas por Mariano Rajoy, polo Partido Popular. Entón, digamos que debemos ter coherencia, é dicir, cando temos ter coherencia, teñamos responsabilidades de goberno ou teñamos responsabilidades de oposición. Parécenos ben que cando o Partido Popular está na oposición defenda isto, pero parecerános mellor que cando este que o defenda tamén e que o faga e que o execute. Por outra parte, no corpo da moción, e algo que se insiste a veces, fálase en un término non, digamos, favorable a respecto das renovables, non favorable. Pois falase do boom das renovables. A ver, nós entendemos que as renovables é importante,
E quizás o que hai que facer é, como se expón na moción do BNG, separar custos e non atribuir, non misturar os custos todos, non. Pero, bueno, nós entendemos que digamos, o apostar polas renovables, que eso que é necesario, non? E que eso que é importante e que temos que valoralo. E temos que procurar que esa aposta polas renovables sexa unha aposta ben, digamos, estruturada para que non sobrecargue a tarifa eléctrica. Pero para nós eso é importante. Nada máis, cando sexa a nosa moción precisaremos algún punto máis, pero, bueno, nós estamos de acordo co que se expón. Adolfo. Imos a apoiar. Nada máis, moitas gracias. Adolfo, pode ser unha apreciación? Sí. Nós estamos completamente de acordo na proposta da moción do bloque beneficiar os territorios de produción de enerxía eléctrica. Xa non nos negamos en baixo ningún concepto cando se falou xa en outro pleno máis sobre o tema este, e sí que é necesario, desde o noso punto de vista, compensar a todas as rexións que xeneran enerxía eléctrica. Por tanto, consideramos e asumimos tamén ese mismo punto. E respecto ao que di a voceira do PSOE, recordolle que exactamente con Zapatero ou con Mariano Rajoy en concreto, xa que todos os problemas deste país derivan de Mariano Rajoy, subeuse o imposto da luz do 4 a 8%. Ahora subeuse do 8 a 21%. Como digo, sí, do 8 a 21%. E agora hai que recuar porque este país está sumido en unha débeda de un billón e pico de euros, de un 125% sobre o Produto Interior Bruto. Eso que non vai a pagar os de sempre, os que están aí fora? Porque iso pagan os de sempre, non o pagan os ricos, non. Pagan os que están aí fora, que están traballando todos os días, que salen a currar, a sudar todos os días. Esos son os que o pagan. Mentras, falaba o compañero Julio de si estaba Felipe González, si estaba Aznar, si estaba outro. Home, eles na súa parte tamén teñen algo que rascar, supoño, porque la familia Telerín me cago na puñeta. Entonces tamén hai que valorar eso. Pero nós asumimos completamente en esta moción ese punto que acabo de falar da moción do bloque. Asumímoslo como tal. Exiximos, ademais, ao Goberno da Nación que poñan unha factura concreta, unha factura real, unha factura que se poda ler e interpretar en condicións. E que baixen, non solamente de cara a dicembro, senón de cara a todo o que resta de legislatura ou para toda a puñetera vida, sin máis. Imos pasar a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pasamos á seguinte moción, urxencia. Tamén o da tarifa eléctrica, non? Non? Sí. Bueno, nada, a motivación é un pouco a motivación que justificou a anterior, e liseiramente incorporar algún outro punto, pero, bueno, a justificación é bueno, pois de trasladar ao Goberno a necesidade de rebaixar o precio da luz, basicamente. Votos a favor da urxencia. Pasamos a... Bueno, non me estendo porque xa se estuvo falando antes. En todo caso, precisar os puntos que se engaden na nosa moción, que entendo que son un pouco diferentes aos anteriores. A reducción do IVA hasta o 4%, o sea, reducir os impostos que gravan o consumo de enerxía eléctrica, singularmente a eliminación do imposto especial de electricidade e a reducción do tipo aplicado no IVA até o 4%. Que vos propoñíades, non me dou de conta na moción. Bueno, pois aí sería. E despois, como xa explicou vostede, beneficiar os territorios de produción de enerxía eléctrica compensando
o forte impacto ambiental e social derivado da súa produción a través do abaramento dos prezos e modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico de maneira que o prezo da electricidade se estipule en función dos custos de xeración de cada tecnoloxía. Quero que eu aludía que aquí está moito máis claro. En todo caso, tamén decir que na explicación de motivos que fai o BNG chama a atención a que esta alza de prezos está afectando aos máis vulnerables. Bueno, xa se falou antes, a toda a poboación en xeral, particularmente aquí tamén se cita a todo o sector gandeiro, porque depende moito da enerxía eléctrica e ten que utilizala precisamente nos horarios de máis carestía. Tamén se cita na propia moción os hosteleiros tamén, que tamén polo seu horario de traballo estarían traballando na franxa horaria no que máis caro é a electricidade. En xeral, todas as pequenas e medianas empresas, non? Bueno, engadindo un pouco esta explicación, nada, pois, sobre todo sinalar os puntos que se engaden ao xa aprobado antes coa moción do Partido Popular. Nada máis, moitas gracias. Voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Bueno, nesta moción prácticamente, son prácticamente similares ou moi parecidas. Estamos totalmente de acordo. Estamos, parecenos unha proposta, esperábame, vindo do bloque, esperábame unha proposta un pouquiño máis atrevida e valente. Válenos, estamos totalmente de acordo, sobre todo nos acordos, sobre todo no punto 2, o apartado B, é dicir, eso é que é indiscutible, é dicir, xa que sufres nas túas carnes, no teu territorio, caso por exemplo, dos eólicos, e despois escoitar, non sei se foi hoxe a mañá ou se foi onte, escoitaba na radio a intervención do presidente da Xunta referente ao tema da luz e viña dicindo algo así, se non entendín mal, pode ser que entendera mal tamén, como que Galicia é unha comunidade solidaria e debemos de pagar máis ou menos o mesmo que o resto dos representantes da xente da nación. Espero que estes días non vaya polo Concello de Muras, porque non creo que lle pareza moi ben. Recordar que o Concello de Muras creo que é o Concello de Galicia que máis eólicos ten no seu territorio e están beneficiándose tanto, por unha parte, non sei se é unha parte proporcional, tanto empresas como os usuarios das vivendas, e teñen unha rebaixa, en algúns casos quedan exentos de pagar a tarifa eléctrica, e, polo menos hasta junio, hasta que entrou esta nova maravilla. E as empresas vai un pouco, non sei se son rebaixas de hasta 700 euros ou unha cousa así. Pero da mesma maneira que di que debíamos de pagar o mismo en Galicia como en Madrid, como en Andalucía ou Cataluña, estaría ben que lle aplicara o mismo cando se fala dos combustibles, é dicir, que paguemos o mismo en Galicia que en Madrid. E resulta que estamos un cachiño ainda por riba. Aí non se aplica da mesma maneira. Dito isto, non me quero estender máis, estamos totalmente de acordo. Gracias. Voceira do PSOE. Pois nós, máis ou menos polo que puxemos antes, o sentido do voto vai ser o mesmo, porque nos parece, non votamos en contra de que se revise, por suposto, que se pague o que haxe que pagar, que haxa todos os axustes que facer. Xa dixen que
hai que solucionar a formación do prezo, por todas esas cousas que forman o prezo, pois haberá que revisalas, e constanos que están tendo en conta os consumidores vulnerables, a facilitación que tampouco lle damos importancia, pero que podas ter un contrato, unha potencia contratada a unhas horas e outra a outras, quero dicir, esas cousas. A mí gustaríame que os que presentan a moción estuveran gobernando, eu gustaríame escoitar o que estaban dicindo ou como se defendían. Eu simplemente creemos que xa se fixo unha medida, constanos que están facendo o imposible por eso que todos estamos pedindo que se poda facer efectivo. Nada, parecenos que fixo ou que fixeron a medida que con prudencia e con amor e urxencia que puderon para que as cousas se fagan ben e non se resinta a poder ser moito o que pode resentirse, nada máis. Eu vou apoiar, de feito xa dixen antes ben claro que incluso que tamén asumíamos ese punto que refiren antes da moción do bloque. Agora tamén vou facer un desexo para toda a población de Galicia, que tamén sigamos tendo os descontos que teñen os do Concello de Muras. Sí, por eso. Sí, para eso hai que ter moitos muiños e ás veces os muiños traen tamén a súa problemática, non? De feito, o Concello de Muros é do PP, me parece. De feito, non, de quen é? Empezaron, sí, hai esa axuda, esa subvención que se dá a cada veciño, polo menos intenta paliar ou ir na medida do que é o punto 2 do BNG, de que, alo menos, algún beneficio deixen no país cando hai eses estragos, ben sexa en coros, ben sexa os eólicos, non? O problema é que eu creo que o poñíamos de relevo cando aprobamos unha moción sobre o plan eólico, onde mencionábamos como se estaban dando a paradoxa de que somos potencia eólica para instalar os muiños, pero pechaban fábricas que realizaban os componentes dos muiños. Somos potencia en xeneración de enerxía, pero o centro de obras de Naturgy Fenosa marchaba para Madrid, como a tributación de moitas destas empresas eléctricas se teñen desplazado a Madrid. E ao final, pois, tamén se dá a paradoxa que xa non é que paguemos todos a luz diferente, o normal que sería que canto máis cercanos ao lugar de produción, máis beneficios tuveramos, pero xa non só pasa iso, sino de que, aínda por riba, por ser potencia, por ser nación exportadora de enerxía, que é o que lle pasa a Galiza, pois aínda por riba temos un imposto adicional que non teñen o resto, por xeneración, é dicir, o noso recibo incluso é máis caro, e que ademais os tribunais ordenaron que ese recibo, lonxe de pagalos ás empresas, repercutiran sobre cada veciño do país. Entón, ainda non é só que nos beneficiemos do valor do recibo, sino que no recibo hai un imposto específico por sermos potencia exportadora de enerxía, é dicir, castigados doble. Entón, bueno, non ten un sinsentido aí que sexa pertinente tamén esa chamada a revisar o carácter productivo de Galiza como exportadora xeral de enerxía. Pasamos logo a votala. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada. Pasamos a debater a seguinte, que é a peaxes nas autovías galegas, unha moción do BNG, primeiro a urxencia, despois a inclusión. A urxencia é porque efectivamente dende o Ministerio de Fomento se está valorando a posibilidade de poñer peaxe ás autovías de titularidade estatal, e, bueno, e o BNG quere expresar a súa preocupación e chamar a atención para que non se aplique. Iso é a motivación. De acordo. Votos a favor da urxencia, queda aprobada. Bueno, pois, nada, dende hai xa algún tempo se está valorando dende a Administración do Estado, en concreto dende o Ministerio de Facenda, a incorporar peaxes ás autovías de titularidade do Estado. En concreto sería
isto creo que non está ben, AP9 e autoestrada, non? AP53. Bueno, as autovías que son de titularidade do Estado e que pasan polo noso país. A motivación ou o que nós entendemos e valoramos como motivación son os desequilibrios financeiros que ten o Ministerio de Fomento. Estes desequilibrios entendemos que están motivados polo rescate das autoestradas radiais madrileñas e pola supresión de algunhas peaxes nalgunhas autoestradas. Desde logo non na galega non se suprimiu esa peaxe. E inténtase resolver este desequilibrio financiero, pois efectivamente acudindo a estas peaxes para as autovías. Nada, o que propón o grupo de goberno, o BNG, en punto único, é amosar a oposición do Concello de Rianxo a intención do Goberno Central de establecer peaxes nas autovías de titularidade estatal, por considerala unha medida regresiva que establece barreiras económicas no acceso aos servizos básicos como son as infraestructuras viarias, porque incrementa a inseguridade viaria e porque supón un atranco para o desenvolvemento económico e a cohesión social de Galiza, e dar traslado deste acordo ao Ministerio de Fomento. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. Bueno, a moción esta, nós estamos totalmente de acordo, mas, quería dicir que este do pago das autovías estas de titularidade estatal, a AG55 e a AG57, isto non se pode permitir, desde logo, é dicir, xa estamos aquí, xa estamos castigados ca AP9, que é de pago. Se estas dúas autovías se van a convertir de pago, me temo que a idea, xa que as autovías que son do Estado se pague un peaje, as autovías que son titularidade da Xunta, caso da nosa, que non é gratuita, que a Xunta está abonando á concesionaria, me temo que irá tamén máis pronto que tarde polo mesmo camiño. É dicir, non ten sentido que nós teñamos que pagar o que dicía o voceiro do BNG, o rescate das autopistas do Estado. É realmente importante este tema porque hai moita xente que utiliza este tipo de autovías. A nós os que somos os do Barbanza, se nos poñemos na comparativa con estes da titularidade estatal, unha persona que traballe en Ribeira que utilice a autovía, que faga 2 ou 4 viaxes diarios e teña que pagar un peaje, recordar que os salarios son moi baixos. Se ainda por riba temos que utilizar parte deses salarios para pagar este tipo de peajes, pouco máis nos quedará. Dicir que me crispa cando falamos dos peajes, porque a máis quen apoian, neste caso o ministro, quen apoia este tipo de decisións, xustamente non estaban moito de acordo cando é de falar de subir os salarios, ou, como cando escoitei non hai moitos meses, o presidente do Banco de España estar en contra de subir os salarios a 900 e pico de euros unha persona que gana ao mes 14.000 euros. É dicir, claro, esta xente ten que pagar a autovía ou a autopista, dalle exactamente igual, pero a xente da pé eso é un disparate. Entonces non se debe de permitir eso.
e nós estaremos totalmente en contra destes peajes. No que respecta á moción, como xa dixen, estamos totalmente de acordo. Gracias. Nós tamén estamos de acordo en que antes que ter que cobrar peaxes, pois que estudien, exploren outras medidas onde consigan eses recursos para facer o que se necesita de mantemento, que tamén queremos ter unhas carreteras boas, entonces estamos de acordo en que estudien outras medidas e opoñernos a peaxe. Voceiro do Partido Popular. Pois sí, as autovías galegas xa están pagadas, penso eu estou equivocado, pero están pagadas polos propios impostos dos galegos, polo tanto, non vexo esta situación que teña lógica ninguna. Respecto que se van a poñer impostos para sufragar este tipo de manteñimento e demais, algúns dorarlle máis que outros. Compañero Julio, verdad? Ten que ir a determinados sitios todos os días, pois haberá que pagar máis cantidad de diñeiro. Pero, bueno, tal como eu penso, se este diñeiro, se estas autovías xa están pagadas de antemán polos propios impostos da xente deste país, eu penso que non vexo lógica ninguna en este... Vamos a apoiar a... Entón, votos a favor por unanimidade. E hai unha moción, a última, de Rianxo en Común, que creo que queren realizar unha intervención antes de... Sí, a moción que presentámola antes de... relativa ao peche da Escola Unitaria de Quintáns, en Isorna. Ao parecer, nós presentámola antes de que se arreglara o tema. Entonces, a nosa idea era, non ten moito sentido a moción en sí, a moción agora, cando xa se arreglou o problema, pero sí que nos gustaría, alo menos, retiramos a moción, pero sí que nos gustaría comentar un pouquiño, o tema que nos levou a traer esta moción e o fondo que ten esta moción. Ben, de maneira breve, por favor, expoña, despois vou dar un turno tamén ao resto dos grupos para que se... Sí, a ver, o tema da moción, é dicir, no momento que estamos, os que xa había que apostar máis, e agora con este tema da pandemia, pois está claro que hai que apostar, ou dounos na cara a todos de que hai que apostar polo rural. Entonces, non entendemos moito os criterios que... Eu entendo que un tipo de criterios hai que poñer unhas normas, pero habrá que adaptalas un pouquiño. Non pode ser que se apostemos polo rural e de repente unha escola que ten, se non recordo mal, tiña 6 rapaces e se marchaban 2 que se incorporaban ao colexio, e entraba un, quedábase con 5 e o límite son 6. Entonces non ten moito sentido que se aposte polo rural. Este ano hai 5, usas o criterio de que como temos 6 pechamos, pero resulta que po ano hai 7 ou 8 e esa escola non se abre porque desde o curso 2005-2006 pecháronse máis de 200 escolas unitarias. Aquí temos varias en Rianxo que se pecharon e non van a volver a abrir. Entonces a idea era un pouquiño esa, decir, cando se dé a circunstancia de que haxa unha escola unitaria, que queremos que a xente vaya para o rural, que viva no rural, que haxa a tenda de barrio, pero realmente ofrecémoslle ben para o rural, pero despois xa sabemos que as conexións vía internet, as conexións que pode ter en comparación contra a vila, sempre van ser menores, pero se aínda por riba, é dicir, é difícil explicarlle a unha familia que se vai para o rural, pero despois ten que, cando se vai para o rural, quédase sin colexio e hai que arrastrar aos rapaces, pois, 10, 11, 12 ou 5 kilómetros a cantidade que sea. Entón, a idea era un pouquiño, a moción era un pouquiño, era para tratar de subsanar o problema. Ao parecer subsanouse, mas creo que foi unha cousa bastante rápida e por eso a retiramos, pero queríamos facer mención ao tema do rural.
Gracias. Bueno, nós tamén estamos contentos que o conflito que parecía que iba a haber se resolvera. Bueno, nós tamén estábamos preparados, non presentábamos moción, pero realmente estábamos preparados e preocupados porque, entendíamos que primeiro tiña que facer a nivel familias e equipo directivo, pois intentar conseguir as 2 matrículas que eran necesarias, como foi así, menos mal. O que sí, ao mellor, ten razón o compañeiro, que ao mellor ese criterio tan pechado e tan estricto de que terían que ser 2 ou pechaban, cando no próximo curso xa iba a haber polo menos 3 ou 4, entonces pediríamos que ao mellor estudiaran máis o futuro e viran que se ese ano que pode pasar nunca nacen a media que se necesitan para que esa escola teña a renovación necesaria, entonces que se teña en conta algo máis que estrictamente o dato puro e duro. Nada máis estamos contentos de que non peche ningún, porque realmente era a única escola unitaria que quedaría en Isorna. Animamos a xente a que, xa que están moi ben, porque hai uns anos este Concello pois fixo un compromiso económico importante en telas mantidas e realmente están moi ben dotadas, e sería agora pena que tuvera que pechar. Nada máis. Sí, completamente de acordo. Pero tal como dixo o voceiro de Rianxo en Común, isto é unha lei que provén do 2005-2006, se eu non me equivoco, do bipartito, que se ten que manter, pero tal como dixo el tamén, vou apuntar que se non apuntalamos o detalle de que non ofrecemos servizos, non ofrecemos, cando eu era pequeno, fai moitísimos anos, Tobías, toda a xente, Tito tamén consciente, todos máis, a xente tiña que andar 6, 12, 15, 20 kilómetros para chegar á escola. Non había autobuses, agora hai autobuses, agora hai de todo. Que hai que facer? Evidentemente, ter que evitar que dentro de 1 ano, 2 anos, 3 anos, teñamos que volver ao mesmo. É dicir, que haya menos de 5 ou 6 alumnos por unitaria. Senón, non vamos a facer nada. Pero da mesma forma que temos que provocar, que producir eso, aí tamén producir que darlle os servizos suficientes aos rapaces e ás familias para non ter que as familias teñan que marchar, ir para outros sitios a buscarse outro tipo de vida. Que iso depende exclusivamente das propias familias, non depende tampouco de nós. Voceiro do BNG. Dende o BNG e en relación coa Escola de Quintáns e en concreto co CRA, o primeiro que queremos e que debemos expresar é a satisfacción porque isto se resolvera satisfactoriamente, pero destacar que esta solución ven, eu creo que iso é importante valoralo, pola solidaridade que houbo entre as propias familias. É dicir, houbo familias que trasladan a matrícula para evitar o peche da Escola de Quintáns. Eu creo que iso é algo que temos que valorar como, digamos, ese sentido de valorar o CRA, pero ese sentido tamén de sacrificio e de solidaridade, de decir, eu non quero que peche a Escola de Quintáns e eu ofrézome non, eu cambio a matrícula deste neno. Eu creo que iso é un acto enormemente meritorio e nós queremos saudalo. E saudar tamén todo o esforzo que fixo o propio centro a través da súa dirección e da profesora da Escola de Quintáns, que tamén estuveron, primeiro, contrariadas, porque non contaban con esta decisión, en principio non se contábase que iba a continuar, entón, primeiro contrariadas, porque efectivamente, claro, pois dun día para outro díselle que a Escola de Quintáns vai pechar. Entón, o traballo que fixo a dirección do centro, a profesora da Escola de Quintáns, as familias da Escola de Quintáns e todas as familias en xeral. Eu creo que iso é para saudar e ademais para saudar e para valorar ese sentido solidario que se fomentou aí, que se concretou no cambio desa familia. E eu tamén o que querería decir é, eu creo que non é cousa de poñernos a falar negativamente ou
da xestión da Consellería. A Consellería o que ten é que ser sensible. E neste caso había moitos motivos para ser sensible e moitos motivos para non propoñer o peche da Escola de Quintáns. E entón eu creo que a Consellería ten que ter esa sensibilidade, ver que efectivamente unha escola pode quedar cunha ratio reducida, pero para o ano seguinte eso iba a recuperarse. Hai un investimento moi grande feito en infraestructuras, en edificación, pero tamén a propia Consellería ten recursos de persoal, de profesorado, que, bueno, que eu creo que eso hai que aproveitalo e hai que, efectivamente, pois, evitar situacións como a proposta do peche da Escola de Quintáns. Entón, eu creo que, por unha parte, a solidaridade das familias e, por outra parte, pedir sensibilidade á Consellería de Educación, non? E tamén decir, e en todo caso eso despois comentará o alcalde Adolfo, que dende o Concello, tanto dende a alcaldía como dende a tenencia de alcaldía, constame, sei que se fixeron xestións para tamén apoiar a dirección do centro e ao centro para efectivamente para resolver este problema. Nada máis. É un pouco a nosa exposición porque non se fai proposta de acordo, pero, bueno, en fin, nada máis. A nosa valoración. Moitas gracias. Sí, só mencionar iso, que desde un primeiro momento puxémonos, que soubemos do problemática ao servizo da dirección, a quen parabenizamos pola xestión realizada, o cambio desa familia para sumar en Quintáns a cantidade necesaria. Oxalá, efectivamente, haxa un troco e poidamos estar máis tranquilos outros anos coa matrícula, porque se pode volver dar esta situación e non quereríamos, pois, efectivamente, que se peche ningunha escola máis no noso Concello. Esa aposta polo ensino no rural é importante, o mantemento deses servizos. Sí que, efectivamente, agradecer o traballo da dirección, da familia que cambia, e, pois, eso, nos, desde un primeiro momento intentamos tamén buscar ese encontro coa Xunta, coa Consellería, Xefatura Territorial, Inspección de zona, pero, bueno, que solucionouse afortunadamente grazas á intervención da propia dirección, que soubo reaccionar e facer iso, non? Pero, bueno, eu insisto e sumo esta última reflexión do voceiro do BNG de que haxa uns criterios máis flexíveis, que teña unha pequena visión a medio prazo, porque no momento en que unha escola se pecha, efectivamente non retorna, porque xa as familias xa buscan un recurso e fai moi dificultoso que incluso si marchan e se integran dentro do centro escolar, que sería o castelán de referencia, sería complicado ou moi difícil que houvese un abandono posterior para volver a engrosar as filas do CRA. Por lo tanto, é mellor atallalo canto antes. Mais nada, pasamos logo ao apartado rogos e preguntas. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. Vou empezar cos rogos. Vou tratar de ser breve. Bueno, rogábamos ao Goberno que aí diante do un pouquiño antes de chegar ao Eroski hai un paso de peatóns. O paso de peatóns non ten desde a acera non ten a accesibilidade, e vemos que a xente, é unha demanda que nos fai, sobre todo xente de mobilidade reducida, ten que aproveita a baixada da entrada aos garaxes para, por exemplo, para entrar no Eroski, para poder baixar por aí, para poder cruzar cara ao outro lado, porque precisamente polo paso de peatóns non o poden facer. Entón, rogámoslle que traten de arranxar eso o máis rápido posible. Tamén lle queríamos pedir como rogo que non se olvide, agora que entra o verán, bueno, xa estamos nel, o paso de peatóns na carretera de Tanxil na baixada hacia Quenxo. Creo que, bueno, xa falamos varias veces e ten un informe favorable dende a Policía Local.
tamén quería dicir que nos trasladan, aí na parroquia en Taragoña, hai unha señal que indica hacia o Meco, é unha señal que está, é unha señal bastante grande, é unha señal que está na esquina e invade bastante a acera, e ainda por riba é unha señal que está á altura da cara. Entonces, xente que, por exemplo, que vai, caso con un carrito dos rapaces ou tal, e se topa a señal aí prácticamente estorbando. Entonces, rogaríamos que na medida posible que se subira un pouco esa señal, que se indica perfectamente e vese igual e non acarrea ningún peligro. E como último rogo, non podía deixar pasar sen decirlo, non quero dicir que sea que teñan que rectificar, pero bueno, algo así, porque están, xa os falamos aquí, creo que foi no pleno anterior, ou no de hai 2 meses, o tema das axudas ao material escolar. Rogábamos que se convocaran xa e achacaban a un dos apartados que era o tema da renta. É dicir, esta semana, o martes 22, acabou o plazo para este mismo no Instituto e tamén ten ese apartado da renta. E acabou o plazo e se entregou e a lista definitiva salirá en breves, como todos estes anos o levan facendo, e cara a setiembre xa están concedidas as axudas e a xente xa ten en forma de cheque validativo o poder facer a compra do material escolar. E tamén leva este mesmo apartado que dicían do tema das rentas. Iso polo tema dos robos. E cas preguntas, tiña aí unhas preguntas, unha delas era, xa falamos varias veces, non sei se lle buscaron solución ao tema dos bancos do campo de arriba, que quedaron moi baixos e pasa o tempo e non temos resposta de como se vai solucionar ese tema. Os bancos quedaron moi baixos, a normativa, falo ahora mesmo de memoria, a normativa creo que está a partir de 42 centímetros e hai algún banco que está escasamente 30-32 centímetros do chan. Entón, había que buscarlle unha solución. Tamén quería preguntar canto costou a campaña da miña avoa. Quería preguntar se este ano se vai reforzar o tema da limpeza de praias, porque é un tema que vamos a traer todos os anos, porque todos os anos máis ou menos suele pasar o mismo. Se di que se limpa, pero depois hai determinadas playas principales, falo Tanxil, falo das Cunchas, Quenxo, a Torre. O ano pasado douse varios casos de botar máis de 3 días sen ir recoller, sen limpar as playas. Entonces, a pregunta é se van reforzar eso e como vai o tema dos socorristas. Vimos que se piden 8 socorristas, bueno, creo que é un coordinador e 7 socorristas, pero estaría ben que fose un pouco máis atractiva a proposta, porque creo que é un contrato de 2 meses. Entendo que a capacidade do Concello é a que é, pero bueno, é dicir, eso é un pouco pequena ou facilmente superada, como nos pasou estes últimos anos polos concellos veciños. Despois tamén quería preguntar polo tema dos orzamentos. Entendo que pola maneira de traballar doume a entender que non tardarán moito en vir os orzamentos. Quería preguntar para cando tiñan pensado traelos, máis que nada porque estamos cos orzamentos aprobados no 19, que nos dixeron no seu día que era importante aprobalos no 19, noviembre do 19, porque solucionaba ou alixeiraba
moitos trámites, entre eles o tema de pago de facturas, e no 2020, falo do ano pasado, agora máis ou menos, julio do ano pasado, os orzamentos en julio se nos din que en julio xa non era necesario traelos, non tiña moito sentido porque xa iba medio ano alá e se iban a poñer a traballar de cara aos do 2021. Entón, agora, a miña pregunta é un pouco para cando son os orzamentos, se van vir, tendo en conta que agosto é un mes non lectivo, se van vir os orzamentos en julio, a pesar de que ao mellor non sean moi necesarios, ou se renuncian a eles e, polo tanto, os deixan xa para preparar os do 2022. Tamén quería preguntar, decía antes o alcalde que os servicios non poden parar, certo? Mais os do autobús pararon. E nos sorprende que xustamente fai agora unha semana estuvemos aquí nas comisións, salen os puntos das comisións, pero aparte salen moitas outras cousas que se fala e non teñen nada que ver co tema. E precisamente estuvemos a semana pasada aquí, falo máis ou menos, desde as 5 da tarde hasta as 9 da noite, e non se sacou nada o tema da concesionaria esta dos autobuses. Entendo que non saberían, e cando se enteraron, supoño que sería o mesmo día que publicaron o bando. Entón, nos pedimos, exiximos ao grupo de goberno que convoque a comisión, que convoque inmediatamente, claro, é dicir, que convoque a Comisión de Servicios á Cidadanía e que restableza os autobuses para que a xente, sobre todo, como que falábamos antes, a xente que vive no rural, ahora mesmo quitouselle un servicio, eu entendo que por parte da empresa, se non lle dá, tratarán de sacalo. Por parte do Concello non se pode permitir. É dicir, o servicio hai que ofrecelo. Habrá que miralo, habrá que valoralo, saber as rutas que se fan, pero nunca o Concello non pode permitir que se queden sin o servicio estes veciños. Tendo en conta que unha das cousas que máis utilizan os veciños este servicio é a xente maior precisamente para vir ao centro de saúde. Recordamos que hai outros servicios, caso, por exemplo, do abastecemento da auga que acabou no 2016 e se exige, non se suprimeu como ten que ser, é dicir, exige aí. Entón, non entendemos por que isto non se abordou de outra maneira e eu entendo por parte das empresas que non lle compensa, pero por parte do Concello non debería de permitir que isto pasase. Despois, quería preguntar, porque vimos nos decretos da alcaldía unhas facturas que, máis que nada, chamaron un pouco a atención. Hai unhas facturas de Portos de Galicia, é dicir, Portos de Galicia, pasalle unha factura ao Concello pola ocupación do mercadillo desde outubro, novembro e decembro de 2020 por un importe de 400 e pico de euros, vean. Pero tamén hai unhas facturas de alumbrado, facturas de Portos de Galicia, de alumbrado da Cofradía de Pescadores. Están falando unhas facturas desde, máis ou menos, desde finales de noviembre hasta o mes de marzo do 21 por un importe de 5.000 euros. Entón, queríamos saber, ou hasta ahora nunca vimos que o Concello lle abonase estas facturas á cofradía, ou se é en base a algún tipo de obras que descoñecemos. Tamén quería preguntar, recentemente foron a selectividade, seguimos cos estudiantes de Rianxo sin a aula de estudio
e sin buscarlle unha alternativa. É dicir, a pesar de que se di que, bueno, provisionalmente podían utilizar parte do auditorio, pero despois topaste que no auditorio se ten un horario e non se cumple. E nos entristece ver como despois parte do alumnado de Rianxo, mediante as redes, felicita e agradece a consellos veciños por darlle a oportunidade de que aí sí que se pode, sí que teñen un sitio habilitado. Entonces, pediríamos que xa sabemos que vai, de feito, unha das partidas do POS, creo que era de 5.000 e pico de euros, vai precisamente para os baixos dos edificios dos mestres, vai destinado a eso, pero, claro, eso entendemos que leva o seu tempo, e estaría ben que se lle facilitara un sitio, polo menos de maneira provisional, sitios que se usan moi pouco, caso do Paso de Rianxiño, caso do Cuartel Vello, é dicir, tratar de buscar un caso do Liceo, é dicir, desconoso os usos e a xente que o está utilizando, que ao mellor, habría que, ao mellor, por exemplo, venme á cabeza o Cuartel Vello, que recientemente estivemos nós ali e nos coincideu con que ensaya a banda. Entón, ao mellor, non é o mellor sitio, pero, bueno, creo que o Concello ten estancias e podría habilitar un sitio. E, por último, quería preguntar cal era a posición do Concello respecto a unha demanda que nos fai, bueno, non é unha demanda, é un comentario que nos fai, que nos traslada unha veciña da calle do Hospital, que ten un problema de accesibilidade cara á súa casa e claro, e ten que instalar unha rampla para a entrada dunha silla de rodas. Creo que o alcalde sabe de que lle falo. Recentemente estuve en outro concello donde tiñan un problema similar e buscaron unha solución, e aí tamén ten unha solución bastante, polo menos fácil de facer, que é comerlle a acera de enfrente para poder anchear esa acera, para poder poñer nunha rampla como ten, por exemplo, o Xusgado ou como ten o Liceo. Fija, é unha rampla metálica como esta, que aí sí que a instalaron e é unha cousa bastante fácil. Ten unha pequena obra para o Concello, creo que sería bastante asumible. Para un particular é bastante complicado, porque se ten que instalar un salvaescaleiras, pois estamos falando que é unha cuantía bastante elevada para unha familia. E máis, creemos que é unha solución fácil, que se pode facer, pero queremos saber a opinión do Concello e se hai outro tipo de solucións. Creo que se podría anchar perfectamente a acera, porque temos un claro exemplo do que falaba antes, no edificio dos mestres, que están os ascensores na acera, pero é que siguen os postes da luz na acera, e ahora mismo, entre o poste da luz e a rampla, hai 60 centímetros. É dicir, calquera persona que veña, como falábamos antes, cun carrito ten que baixar á rúa, porque non pode transcurrir pola acera. E iso, sei, porque xa o preguntamos varias veces, que se iban a sacar, pero, bueno, van alá máis ou menos sobre 2 anos e os postes siguen aí. Entonces, cara a isto era saber un pouquiño a preocupación da veciña e que pensado tiña o grupo de goberno tomar sobre isto, se é que tiñan algo pensado. E creo que non me quedan máis preguntas. Vale, gracias. Este é un par de rogos
son moitas facturas que se lle dedan aos nosos comerciantes e temos recoñecemento por parte deles e as pemes rianxeiras. A ser posible, reclamamos ao Goberno Municipal máis agilidade no pago. A campaña do verán reclamamos igual, tamén facían eles o Goberno da limpeza das nosas rúas, pintado de pasos de peóns e demais marcas viarias, reposición de sinalización vertical que en os sitios están deficitarios, limpeza e desinfección de contenedores de lixo, control das pragas, como poden ser ratas, como poden ser mosquitos, que todos estamos acostumados a ver, mantemento e reposición das plantas e flores. Evidentemente, se queremos presentar un bo escaparate para o noso comercio, o mellor é telo en condicións. Respecto ás preguntas, queremos saber se se está cobrando ou se non, porque aos vendedores ambulantes cando se pensa facer. Xa non é a primeira vez que se fai esta pregunta aquí en pleno. Son moitas as queixas que recibimos dos nosos comerciantes e particulares en relación co Estado, no que queda o campo de arriba cheo de lixo mentres tras celebrarse o mercadillo os mércoles e os domingos. Os populares queremos unha actuación ou un plan concreto para solucionar esta situación de unha vez. Respecto ao que comentou antes o voceiro de Rianxo en Común, cando se vai a solucionar o tema dos autobuses. Si é posible, a pregunta é se é posible prorrogar o servicio hasta nova licitación. En ese aspecto, si pode ser mediante unhas subvencións tamén que poden sufrir, porque según temos enterado, había reunións regulares das dúas empresas que ejercían estes servicios co Concello, representantes do Concello, debido á cantidad de xente que viaxaba, e se hai que subvencionar un pouco máis, pois que se subvencione un pouco máis. Nós aí non poñeremos ningún tipo de problemas. A vontade do equipo de goberno é recuperar canto antes o servizo de autobuses. En ningún momento estivo na nosa mente, non hai un criterio económico para que se preste ese servizo, non está en cuestión. É un servizo evidentemente deficitario na situación actual, só de viaxes, só cos viaxeiros que suben a él, pero que nos dá igual, que non está aí. Entón, sí que se está buscando a maneira de suplementar con unha achega do Concello, unha achega que vai ser importante, porque da mesma maneira que había reunións tamén nos trasladaban un pouco as súas expectativas económicas e as súas supostas ou pérdidas que non lo facían constar, e vai obrigarnos a poñer sobre a mesa unha cantidade que roldará entre os 30 e os 40.000 euros anuais. Eses 30 ou 40.000 euros non era factible facelo coa prórroga da concesión. Non se pode, senón que me corrixa os servizos xurídicos, non era posible facelo así directamente. Agora pasas de manexarte solo coas viaxes e te damos unha concesión. Implica un cambio de concesión, unha concesión nova que poña sobre a mesa, a parte de que eles cobren o que son os viaxeiros ou viaxeiras, que teñan tamén unha, entre comillas, compensación en función dos kilómetros que andan, e os custes e os gastos, etc., que unha banda que vai rodar entre os 30 ou 40.000 euros. Eso vai no decidir unha empresa que vai facer un estudo previo para sacar esa concesión en condicións e que, de alguma maneira, blinde o servizo durante X anos con eses dous elementos: o prezo das viaxes é unha axuda ou unha compensación económica a modo do que pasa coa piscina, que tamén conleva, a parte de cobrar as actividades, etc., socios, etc., pois ten tamén unha prestación económica. Este vai ser un sistema semellante que hai que sacalo en concesión por un prego que se elaborará, xa digo, a partir do traballo do estudo económico que realice a empresa que se vai contratar, que xa está, de alguna maneira, en conversas con eles, e lle subministramos a primeira información para que colaboren cos servizos xurídicos do Concello en facer os pregos. Pero non era posible sumar ao que era unha concesión únicamente de viaxeiros, pois unha cantidade que é o que eles pretenden. En todo caso,
Neste momento tamén vai haber unha xuntanza con eles mañán, vaise falar da posibilidade de buscar unha vía intermedia mentres non entra en vigor a nova concesión. Evidentemente non vai ser unha cantidade dese importe porque tampouco é posible por a concesión, pero sí que se vai buscar un contrato de servizo ou algunha fórmula que permita sair do paso, entre comillas, mentres non se saca a concesión, que é o que resolvería, entre comillas, un pouco a situación deficitaria do servizo para as empresas, insisto, o deficitaria para as empresas. Nós nin nos plantexamos que sexa deficitaria ou non deficitaria, non está o criterio económico en cuestión. Non se queren nin gañar cartos, sabemos que vai perder cartos porque non ten moitos viaxeiros. Se tuvera moitos viaxeiros, as propias empresas quererían seguir desenvolvendo isto, pero non é así. Non se dá ese caso. En todo caso, xa digo, se está buscando unha fórmula intermedia para que ante o escenario dunha futura concesión sí que haxa unhas empresas que se faga un contrato de prestación de servizo que de alguma maneira poida ou non. Entón se lle vai ofrecer en primeiro lugar as empresas daqui ou se buscará a quen poida suplir e haxa uns servizos mínimos, xa digo, durante este tempo. Esa é a vontade do Concello, que ten que ver cos autobuses, e creemos que é posible, e vamos un pouco seguir esa línea para que nos vindeiros días pois haxa unha solución para restablecer o servizo. Os vendedores ambulantes, igual que se fixo coas terrazas, aplicóuselles por así decirlo, unha exención. Tamén houve eles mesmos non puderon traballar bastantes meses do ano. Cando viñeron se lles puxeron a trancos de distancias, obrigóuselles a pechar unha outra vez, e a taxa dos vendedores ambulantes recuperarase no ano vindeiro, como tamén esperamos recuperar se vai todo ben, a ordenanza que ten que ver coas taxas e que votamos tamén aquí no Concello. Tomo nota das campañas que mencionaba, de limpeza. Mencionar que a min estráname moito que a brigada de limpeza que está contratada todos os anos non estivera ou non faga esa limpeza ou esa actuación a diario nos principais areais. E cando falo de diario falo de dúas cousas. Normalmente hai unha limpeza con máquina que vai case que todos os días, eu atreveríame a dicir todos os días, aos principais areais do Concello, máis unha xente que vai a pé e realiza pois esa limpeza. Efectivamente, maquinaria seguramente todos os días, pode haber tramos das praias que a maquinaria non suba por algunha razón técnica que teñenme falado varias veces e que ten que ver con enterramento da maquinaria, do tractor, ou difícil accesibilidade, ou situacións desa, que é o que fai que ás veces non vayan a todo e cada un metro do que hai, as esquinas dos peiraos, ou claro, eso incomoda a moita xente que se arrima a determinada zona e ten un costume de ir a unha rocha e non me pasaron por ali. Pero eso non quere dicir que no conxunto, na prácticamente totalidade da praia, non haxa un tractor, non haxa unha máquina pasando todos os días ou non haxa uns obreiros do Concello indo. Claro, é que... Non sei, pero eu nunca mencionei o sitio onde vai usted. Nin se me ocorre. Playa de Quenxo, o ano pasado, estando eu, e usuarios que ven ali dicen, porque aquí xa deron 2 días sin vir. Bueno, non, e máis, a Torre, Pazo, Taragoña, Quenxo, Porrón e Cunchas, eu creo que é prácticamente diaria. Ese é un pouco o horario establecido para pasar con máquina. E despois xa outro tipo de graduación, outro tipo de areais, menos, seguramente, a outro tipo de areais menos concurridos. Por exemplo, a praia de Taragoña e tal. E logo hai unhas limpezas especiais en zonas máis difíciles que se fan con certa graduación.
a tronco, por exemplo, non se pode baixar con maquinaria, hai que facer unhas limpezas bastante costosas manuais, subindo os capachos de material para fora e tal, e iso motiva que efectivamente esas praias non teñan esa limpeza o ano. Miro a accesibilidade da casa, eu mesmo mandei a arquitecta, creo que foi acompañada da tenente de alcalde do urbanismo e máis algún técnico da súa parte de Kogami, unha asociación que meden a accesibilidade. Mirarase a actuación posible dentro, claro, dun límite. Eu creo que son distintas tamén as situacións que se dan de equipamentos públicos de vivendas privadas. É dicir, un pouco é distinto. Non quita para que se poida buscar unha subvención. De feito, hai determinadas situacións onde se subvenciona e se axuda a que ese equipamento ou esa necesidade, pois ás veces de accesibilidade, ás veces pois de aseos para algunhas persoas, faise a través de axudas do propio sistema de servizos sociais do Concello e máis da propia Xunta. Constame que hai que iso. En todo caso, que se debe ser un pouco o mecanismo para financiar algunha destas actuacións. O Concello vai se reservar a actuacións públicas, pero non quita para que se subvencionen actuacións privadas. Haberá que mirar tamén un pouco a viabilidade de ampliar, implica ampliar creo que o dibuixo que había é bastante máis ancha esa aceira que a do hospital. Así a... Pero cheamos dun lado e rebaixamos da aceira de enfrente. Implica tamén unha actuación en toda a rúa hospital que, hai que contemplar. Verá. Claro, pero unha zona puntual conleva outro tipo de problemática, que hai que miralo, e ali foron a arquitecta do Concello, non me lembro agora que resposta deu, en todo caso intentarei non refrescar para buscarlle unha solución. Os pasos aí arriba acaban de autorizar un gasto para facer unha obra para a retirada dos postes e poñer todo o cableado subterráneo. Os postes non deixan, daí das rúas da vivenda dos mestres, son uns postes que están aguantando todo un cableado que antes estaba pegado ás vivendas e que agora van ir subterráneos. Creo que autorizou Fenosa a obra e vai realizar unha obra de soterramento do cableado de Fenosa, Telefónica e todo o que faga falta, co que nos permitirán retirar os dous postes que atrancan a estrada. A aula de estudo, ben, o dixo usted, está incluído dentro do POS o proxecto que agardamos que este ano sexa unha realidade, que é o que demandaban eles. Ás veces non é tan fácil compaxinar. E faloume de sitios que queiran que non teñen algunha actividade. Se estuveran pechados, evidentemente poñeríanse nas mans deles, dos estudantes, tamén cun sistema, pois efectivamente, un pouco de autoxestión, que é o que nos pediron e que é o que estamos deseñando para estas vivendas. Mencionou varios sitios que teñen a súa actividade. Eu agora mesmo non lle podería decir cal é a ocupación, pois igual, efectivamente, Pazo de Rianxiño poderían ir, pois igual, durante a semana, pero moitas tardes está a escola de música, e en fin de semana hai outras actividades dentro do Pazo. En algún momento haberá tamén, esperemos, actividade social dentro do propio Pazo. En todo caso, é cuestión de miralo, pero non hai locais excesivamente baldeiros no Concello, ao contrario. Son moitas as asociacións que nos piden locais, moitas as asociacións que queren un local para reunir. A última, pois ás veces están incluso esperando que marchen uns para entrar outros, e non é... Pois hai unha vontade do Concello de intentar facilitar locais ás asociacións, aos colectivos, aos equipos, aos clubes, etc., que fai que non haxa tanto como parece para usarse en exclusiva, que é o que exixe o grupo de persoas de estudo. Nos entendemos que este local xa se reserva especificamente para a aula de estudo, xa se vai restaurar ou refacer para que sexa a aula de estudo, e agora que se aproba aquí, pois xa entrará no circuito de adxudicación para que nun prazo razonable teñan e dispoñan diso. Consultarei a factura de Portos de Galicia. Evidentemente o Concello non paga o alumado de Portos, ao contrario, o que
está buscando chegar a acordos con Portos de Galicia para diferenciar cada vez máis o que ven dun lado e do outro. Preguntarei a ver de onde sale isto, esta factura de portos. Ás veces non hai que fiarse das denominacións, porque igual detrás dun nome que pon Cofradía de Pescadores, pois igual o que aparece un cadro de luz que xestiona desde a Cofradía de Pescadores toda a parte interior da Ribeira ou unha parte do casco antigo. Pasaba no Castillo, pasaba en algunha outra que con esa denominación, ás veces ao noso favor, outras veces a favor de Portos, aparecía contratado o noso nome unha actuación. En todo caso, mirareino a ver de onde procede, pero sí que desde un ano esta parte se leva traballando para diferenciar no posible a factura dunha entidade da de outro. E máis, creo recordar que aló no mes de febreiro, marzo, tuvemos tamén con Portos un intercambio por así decirlo, non de cromos, pero sí un intercambio de facturas, entre comillas, porque estábamos aboando ao Concello unha parte que correspondía á zona portuaria. Aclarouse con eles e chegamos un pouco ao entendemento de que a partir deste momento tiña que ser deles e traspasámoslle o cadro, o CUPS, que é a identificación electrónica do cadro e tal. Hai unha boa entente con Portos, eles entenden que hai que diferenciálos e neso se está avanzando, non? Tema orzamentos, eu tamén agardo. Hoxe non me resisto a mencionar, hai 3 puntos de orden do día de dación de conta, de extracto de informe de magnitudes de lei e estabilidade orzamentaria, resolucións contrarias a informes de intervención, resultados obtidos en 2020, que son exixencias de outras administracións. Non son que o equipo de goberno pide eses informes, sino que son exixencias de control de outras administracións. Iso fai que, ás veces, o traballo que queremos que se poida desenvolver desde os servicios municipais pois vaya ralentizado por outras enténdase preferencias ou así. Nos queremos os orzamentos, fanos falta os orzamentos. Con esta operación que hoxe aprobamos non de recoñecemento, de crédito extraordinario, permite, como lle dicía antes, que os orzamentos vayan sen esta carga, é importante, mas con outra cantidade que tamén se incorporou o plan único, e será posible facelo, non? Socorristas estamos intentando acelerar o máximo posible, pero non hai nin 10 días que nos dixeron que tiñamos unha subvención para socorristas. Este é un problema. Mentre non se acelere iso, o Concello vai acudir a unha subvención. Vai acudir a esa subvención e, como non se dé a coñecer antes definitivamente que poidamos facer, a maquinaria botas a andar no momento en que hai un recoñecemento por parte da entidade, neste caso a Xunta, de subvención a uns socorristas, non? Entón é necesario que se acelere un pouco máis, porque senón, efectivamente, falaba de entrar en dinámicas de nos competir con outros concellos, ao final acabamos levando a de perder, porque nós non vamos dar competido con concellos máis potentes. Nos ofrecemos, no momento que nos poñamos 3 meses, vai vir un concello que vai dicir 4. No momento que nos poñamos 3.000 euros, vai vir un concello que vai dicir 3.500. E nos metemos nunha dinámica de subasta que non é así. E logo hai que ter tamén en conta que afectan os salarios que poidamos facer. Ten lógica que un socorrista de Rianxo poidera acabar cobrando máis que un policía ou un auxiliar de policía de Rianxo? É dicir, pois haberá quen diga que sí, pero hai quen digo, eu digo que non, que tamén ás veces hai que compensar que os traballadores de alguma maneira pois teñan uns salarios acorde coa función que teñen que realizar. Algún seguramente teña que levar, pero en outros casos, non podemos tampouco caer en pagos así ao show para os socorristas. En todo caso, hai unha subvención que se intenta sempre gastar o máximo, pero nos encontramos que, en algún momento, alguén toma unha decisión de exixirlle un tipo de titulación acertado ou non acertado que, a partir dese momento, fixo ir en deriva a todos os servizos de socorrismo. Nós, en determinado momento, tiñamos contratados os servizos
e de repente do ano para outro entra en vigor unha normativa diferente e nos fai non ter ou non contar con xente. E a partir de aí entramos nunha deriva de que hai que pagarlle máis, de que hai que aumentarlle o número de meses, etc. etc. Pois corríxase globalmente e, sobre todo, que dean a coñecer moito antes que hai subvención, porque senón os servizos económicos do Concello non autorizan a realizar unha contratación porque haxa unha carta, unha nota, senón é no momento en que chega unha subvención concedida realmente con acreditación documental da Administración que a concede. Pedirei a concelleira de Comercio que no próximo pleno dé a coñecer a factura da campaña A Miña Boa, cando nos la manden, ben, de acordo. Tomo nota do banco de arriba, eu xa contestara, eu creo que da outra vez, porque lle fixera esta cuestión, trasladeilla ao arquitecto. Hai certa dificultade para desencaixar os bancos do campo de arriba. Dificultade porque están encaixados e anclados con todas as pezas e vai obrigar seguramente a adoptar seguramente outro modelo distinto de banco ou algunha estrutura para poder conseguir esa altura. Pero non é cuestión de poñerlle unha peza porque están, polo que ele me comentaba, estaban bastante fixados cunhas pezas de ferro polo seu interior. Ese é un pouco o que me comentaba. Tomo nota do resto dos rogos. Para o paso de peóns, eu xa lle requirín a brigada de obras para que tan pronto volvan a poñer. Estuveron priorizando a colocación do paso de peóns, das prazas de aparcamento na zona da Martela, e pedinlle tamén que se meteran xunto con un tramo da Martela e algunhas cousas máis, que se poñan a facer ese paso de peóns, porque efectivamente está autorizado, xa fomos ver o sitio e non hai nada que impida que fagan esa actuación. E, bueno, eu creo que por hoxe abonda e xa digo, gústame remarcar o tema dos autobuses, que o máis asiña posible buscaremos que poidamos restaurar cunha concesión completa, pero mentres estáse traballando para un contrato de servizo para que poida suplirse, entrar en servizo e poida de algún xeito volverse a restaurar esas necesidades da xente de Rianxo. Moitas grazas, entón.